dar. Ben, pois boa tarde a todas e a todos. Moitas grazas pola vosa presenza nesta primeira actividade do seminario de pensamento e ensaio que está dentro da sección de literatura da Real Academia Galega, que dirixe a nosa académica Marilar Aleixandre. Ela dará un pouco, entrará máis en detalle de como se vai desenvolver a xornada. Moitas grazas pola presenza na filosofía de que efectivamente a literatura é algo máis que os xéneros estes tradicionais da poesía, da literatura, da narrativa ou do teatro, sino que tamén hai outros espazos de reflexión e de pensamento que están moi relacionados co discurso da palabra, que ao final é a que dibuxa o mundo, non? Entón, con esa filosofía nace esta iniciativa e é o único que quero primeiro saudar a todos os compañeiros e compañeiras que están aquí, a todas as persoas que nos siguen a través de en directo desde o streaming da web da Academia, e pasarlle o micrófono a Marilar para que sexa ela a que presente o que vai ser o grupo e esta xornada. Marilar. Ben, pois moitas grazas, Víctor, moitas grazas a todas e a todos vos por estar aquí no canto de estar na praia. O grupo de pensamento e ensaio pretende contribuir á construción de discursos contrahexemónicos e alternativos, no sentido en que Michel Foucault fala da insurrección dos saberes. Poñeron o noso grao de area aí. Entón, esta é porque sabedes que na Academia pois hai literatura, aquí vexo algunhas persoas que forman parte desa sección, lingua, que é a máis grande, e historia, pero tamén pois temos que preocuparnos polo pensamento. Entón, decidimos comezar polas aldeas galegas. E primeiro teño que agradecer as 4 persoas relatoras e relatores, e tamén a Antía Ameixeiras e Isabela Camaño, que poñerán a música. Teño que agradecer a estas persoas porque son plenamente consciente de que meter un oco para vir aquí entre os moitísimos traballos que teñen pois foi difícil, pero é moi importante pois que compartan os seus saberes connosco. As aldeas galegas gardan para nós patrimonio material, como os valados ou as casas da aldea, e patrimonio inmaterial, como a lingua, a poesía popular e tamén o silencio. E eu digo que as aldeas gardan o silencio como as abellas custodian o mel. E neses océanos de silencio das aldeas é posible oír, escoitar, pois a voz dos pensamentos, a parte dos chíos dos paxaros. Hai quen pensa que Galicia está vertebrada pola espiña dorsal, en galego creo que se di xoa, pero da AP9. E estamos aquí, bueno, na cabeza da AP9, non sei se atreverme a dicir isto, aquí na Coruña. Eu vexo de outro modo, eu vexo como unha rede, e gustoume moito que vin que Ana Corredoira no resumo da súa intervención pois fala tamén das redes, e é unha rede, e tecendo nesa rede os nodos son as aldeas. Entón, para manter Galicia pois unida, hai un papel nesa vertebración que son as aldeas. Claro, pensamento e ensaio, na miña idea de pensamento crítico, que dediquei a outra parte da miña vida que non é a literatura, o pensamento crítico inclúe a acción crítica. E as 4 persoas as que lle pedimos que viñesen, ademais de ter moi boas ideas e original pensamento, son persoas que non desdeñan a acción e meten as mans na terra e na lama, aínda que despois, pois xa sabedes que eso causa que quede terra debaixo das uñas,
E entón, pois, son activistas en distintas cousas, despois un pouco presentarei a cada un, pero María nas asociacións de mulleres e de mulleres especificamente que están na terra. No caso de Iago Lestegás e Ana Corredoira, pois son concelleiros. Ana é concelleira do PSDG en Palas, nada menos, o sea, na oposición. E Iago Lestegás é concelleiro no goberno de Santiago de Compostela e é o responsable de urbanismo, Santiago, por fortuna que temos en Santiago. Entón, porque non é únicamente a dereita a que ten legitimidade para facer política, pero é que todo é política. A literatura, en fin, non me vou enrollar sobre iso, pero cando hai proxectos de vida que están ameazados, pois o mellor Ana Corredoira ten que formar parte, falar ás veces en nome pois da plataforma Ulloa Viva, porque é unha das ameazas, hai moitas sobre Galicia, pero esa pois é unha das que temos. En fin, que en definitiva, pois o que pretende esta xornada é só reivindicar os saberes e os faceres das mulleres e da xente das aldeas, e tamén pois outras cousas, porque decía que estas persoas eran activistas, pero Alfredo ten un activismo, Alfredo González Ruibal, sobre a memoria histórica e excavando campos de concentración, en fin, tendo conflictos, o sea, en cuelgamuros sobre homenaxes ao dictador, e en todo caso, pois do que nos vai falar el é de que as aldeas teñen pasado e que tamén as aldeas teñen futuro. E entón, con isto, pois xa pasamos... Bueno, claro, isto non podía acabar sen música. Xa sabedes, a xente tanto que estades aquí como as persoas que nos estades vendo. O presidente gustalle decir que nos ven desde Bos Aires, sí, está ben, pero tamén desde Chantada, porque o mellor non poden vir desde Chantada e ás veces é tan complicado iso como vernos desde Bos Aires. Xa sabedes que hai música, creo que sendo Camaño e a Meixeira, se mellor acabamos bailando, todo pode ocorrer. Entón, pois agora pasamos á primeira conversa entre María Sánchez, poeta, veterinaria, veciña do Sabiñao, e Alfredo González Ruibal, arqueólogo. Gracias. Vou facer unha presentación breve porque realmente creo que son persoas coñecidas e hoxe en día tamén sabedes que todo está en internet. María Sánchez, que é a primeira que vai falar, naceu en Córdoba e agora pois é galega do Sabiñao, porque os galegos e as galegas nacemos onde queremos, e de feito ningún dos tres desta mesa pois nacemos en Galicia, pero temos feito bastantes méritos para ser galegos. Entón, ela é veterinaria de formación e de profesión e dedicada ás razas autóctonas. En peligro de extinción. En perigo, bueno, sí, en risco de extinción. E se hai algo que, polo que ten especial afección é polas cabras. Entón, pois, non sei se aínda ten cabras no Sabiñao, pero estamos en camiño. Como poeta, pois ten dous libros maravillosos, un é Cuaderno de campo e outro Fuego la sed, que falará ela, e teñen moito que ver con todas as cuestións de protección do ambiente. E como a meirande parte das persoas que estades aquí sodes da Coruña, mañá tedes unha oportunidade extraordinaria, porque María vai presentar este segundo poemario, Fuego la sed, en Berbiriana,
aquí ao lado, Meridiana, non? A 7, con Pilar Pallarés. Aí o deixo. Entón, pois, ademais, como ensaísta, bueno, ten unha serie de premios, o premio Princesa de Girona, o premio do Injuve, e ten un ensayo, en fin, non quero decir extraordinario moitas veces, pero ten un ensayo que a min resultoume moi emocionante, Tierra de Mujeres. Entón, pois, creo que de iso do que nos vai falar. E xa presento a Alfredo, así falan seguido, e Alfredo, pois, é arqueólogo, xa comentei antes que ten no seu historial excavación en moitos países de Brasil, o Corno de África, pero polo que se fixo máis coñecido, creo, en todo o Estado é polas excavacións dos campos de concentración, porque o primeiro campo de concentración, aínda que vos pareza moi tarde, escavouno en 2010 en Castuera con outro arqueólogo galego, Xurxo Allán. Bueno, despois tamén en Jadraque, eu tiven a fortuna de ir a Jadraque e neste momento pois está dirixindo unha tese, está aquí a Cristina Incio, sobre as aldeas galegas abandonadas. Entón, pois, Alfredo ten innumerables publicacións, é o que ten a vida académica, el traballa no Incipit, pero o seu último libro, bueno, non sei, o último que sei eu, a mellor xa entre medias sacou outro, chamase Tierra arrasada, un estudo da violencia desde o Paleolítico hasta a actualidade, vos lo recomendo moito. Pois, adiante. Bueno, pues buenas tardes a todas y a todos. La verdad que moitas grazas, Marilar, por pensar en nós para esta xornada, e para mí é unha alegría compartir y por fin desvirtualizar a persoas que admiro muchísimo y que necesitamos hoy en día escuchar, ¿no? Y que sean referentes, ¿no? Yo, la verdad, no me he preparado ninguna presentación al uso, voy a contaros cosas, algunas ideas, muchas historias y detalles que me han enseñado Pastora y Cabrero, que son a mí los que me han enseñado a ser veterinaria de verdad. Los 5 años en la carrera me sirvieron de poco para sacarme el título. Y nada, leeré también algún poema porque acerca de esta conversa y pensando, creo que es algo que queda de pozo, ¿no? En relación a memoria, la terra, ¿no? Bueno, muchos diréis que hace una andaluza aquí en Galicia, pues llevo ya 4 años, de forma permanente 1 año y medio, vivo en una aldea de Sabiñao, donde somos más vacas que personas. Y justo hablando ahora con Ana, ¿no? Por reivindicar esa memoria de las aldeas, ¿no? Y de los vecinos, ¿no? Hay un dicho en euskera que dice que, bueno, no lo voy a decir en euskera porque no lo voy a decir bien, pero dice que antes que el familiar lejano está el buen vecino, ¿no? Cómo necesitamos esas redes, ¿no? En la casa labrega donde vivo, lo primero que hizo el hombre al enseñármela, ¿no? Fue decirme en la cocina de leña donde se sentaba cada uno de la gente de aldea, no solo de esa aldea, sino de las casas de alrededor, ¿no? Y fue precioso ese momento, ¿no? De la importancia de ese corazón, ¿no? De ese fuego siempre encendido, ¿no? De esas conversaciones. Vivimos en un sistema en el que nos quieren rotos, individualizados, aislados, y por enlazarlo con un ensayo maravilloso también de un autor galego, Brais Lamela, ¿no? No, ninguén queda, ¿no? En galego, ¿no? El título, ¿no? Bueno, sí, ensayo, novela, ¿no? Para mí tiene una parte de ensayo. Yo soy mucho de romper géneros. Como cuenta en los primeros pueblos de colonización, que lo primero que se hace es romper la cocina. Pasa de ser una cocina donde todo el mundo se puede sentar, no solo la gente, no solo la familia, sino los vecinos, los amigos, conversar, jugar, reír, ¿no? Comer, a romper por completo el espacio y hacer un espacio solo pensado para un cuerpo. Y qué curioso, ¿no? Que es una mujer la que se va a aislar. Entonces ahí ya se rompe la vida,
el espacio en común, el diálogo, ¿no? La fiesta, la conversación, el tramar, el urdir, ¿no? Así que nada, ¿no? Voy a empezar leyendo un poema y os voy a ir tirando del hilo. Fuimos nosotras quienes aprendimos la historia de nuestras madres tocando los anillos de los árboles. Lo que no se quiere contar queda irremediablemente grabado en este espectro. En los libros nunca aparecían sus nombres, tampoco sus quehaceres. Una estrella por cada hijo que nació, por cada hija nada más que un apero, el sudor y la azada. La lumbre se apodera hoy de todo lo que es hermoso. Ya nadie escoge este mundo al cantar. Antes vibrábamos con la voz del fuego. Guardiana soy, heredera de un desierto, os toca, qué remedio, aprender a amar. Este libro, que es muy del sur, porque está dedicado al lugar donde pasé mi infancia y de donde es toda mi familia, que es la Sierra Norte de Sevilla, es también un libro muy galego, porque lo pude terminar de escribir en la red museística de Lugo, en el Museo de Pazo de Tor y en la casa de Uxío Noboneira, en el Caurel, en su mismo escritorio, ¿no? Entonces, para mí es muy importante, ¿no?, también leerlo aquí. Decía Uxío Noboneira que hay zonas de memoria no frecuentadas porque la práctica dominante es obvia, ¿no? Yo sí hay algo por lo que siento obsesión y también por lo que al final trabajo es por todo aquello que queda en los márgenes, ¿no?, y que queda fuera del diccionario, fuera del centro, ¿no?, fuera de la misma academia, ¿no? Preparando este libro descubrí que la raíz etimológica de la palabra archivo del griego significa la casa del vencedor. Fijaros qué curioso, ¿no? Cuando elegimos qué queremos conservar, a la vez estamos dejando a un lado cosas que no se van a archivar, que no se van a cuidar, ¿no?, que también suelen estar ligadas a la lengua que no es castellana, las lenguas que no son castellán, a los saberes ligados a un territorio, a unas prácticas que están en peligro de extinción. Y aquí lo con mi trabajo. Yo soy veterinaria, como bien dice Marilar, tengo obsesión por las cabras, pero porque me crié con un rebaño de cabras y en mi casa se hacía queso, en la misma casa, y todas las noches, no solo con nuestras cabras, sino que venían los cabreros de la sierra, entonces tocaban a la misma puerta del salón que unía con la calle, y a mí me encantaba ver cómo esta gente venía con las cántaras y hablaban conmigo, con mi abuelo, ¿no? Y luego me he tirado pues 10 años trabajando de veterinaria de campo con caprinos de leche, ¿no? Desde hace 4 años hago un trabajo más científico, aunque no me gusta llamarlo así porque también es de campo, aunque no voy tanto como antiguamente, y trabajo con razas autóctonas en peligro de extinción. Os preguntaréis qué tiene que ver esto con la memoria. Tiene que ver muchísimo. Trabajo con razas autóctonas que están en peligro de extinción porque hemos puesto en el centro la producción, la eficiencia y el dinero. No hemos puesto en el centro la conservación de la biodiversidad, no hemos puesto en el centro la producción de alimentos sanos, no hemos puesto en el centro el cuidado del territorio y vivimos, no nos podemos olvidar, ahora que hablamos de memoria, tanto que nos preguntamos hacia dónde queremos ir, de dónde venimos, ¿no? Vivimos en un planeta herido por la emergencia climática, ¿no? Entonces, lamentablemente, estos animales que están asociados a territorios muy concretos, la mayoría ligados a espacios naturales protegidos, como parques naturales y parques nacionales, ligados a denominaciones de origen protegida, ahora os voy a poner algún ejemplo, están en peligro de extinción, están en serio peligro de extinción. El 80% de las razas autóctonas que tenemos en el Estado español van a desaparecer. Y son animales que son justamente los que necesitamos en la emergencia climática, porque son los que mejor adaptados están al territorio, los que saben comer del campo y transformar, bueno, aquí está Ana, que luego nos contará aquella gandeira, transforman directamente los pastos en lugares donde nosotros no podemos cultivar y donde no podemos alimentarnos directamente de esos lugares, fijan población
y son de verdad las mejores bomberas forestales. Vamos, gratis, no cuestan dinero, ¿no? Al hilo de esto, nunca voy a olvidar una cosa que me dijo un cabrero de Rosal de la Frontera, que es el último el pueblo de Huelva antes de llegar a Portugal. Hace unos años empezaron a salir un montón de artículos científicos sobre las cabras, como las mejores bomberas forestales, el pastoreo, bueno, como hemos descubierto el mundo, ¿no? Y yo a este hombre, a Víctor, le comenté, bueno, Víctor, estarás súper contento, ¿no? Que por fin reivindicamos las cabras, el pastoreo, ¿no? Y me miró, ese hombre tenía ya 94 años y seguía cogiendo la carretilla. Su hijo me decía, no, yo no quiero que trabaje, pero no hay manera de quitarlo de las cabras, ¿no? Me miró y me dijo, ¿qué me vas a contar? Si es lo que llevo haciendo desde que tengo 5 años, ¿no? Nos olvidamos quiénes son los guardianas y los guardianas del paisaje y del territorio, ¿no? Entre varias de las razas con las que trabajo, tengo la suerte, y para mí es una suerte, de trabajar con una raza que es la cabra palmera en la isla de La Palma, que esa cabra desciende de la cabra que tenían los venahoritas. O sea, una cabra que ya estaba en la isla antes de que llegaran los españoles. Y es una cabra que está súper ligada al territorio, a la cumbre. El queso palmero, ese queso tan famoso que seguro que si no habéis comido, conocéis, se elabora con la leche de estas cabras, ¿no? Fijaros si era importante esta cabra ligada al territorio, que un venahorita, cuando se iba a morir, se ponía su capa de piel de cabra y se iba a una cueva en la cumbre a morirse solo, ¿no? Y los venahoritas bebían leche de cabra a través de las raíces, ¿no? En la isla de La Palma, hablando con cabreros y pastores, antes estaban en la cumbre, ahora ya no se puede porque han puesto un observatorio y se expulsa a la gente que mantenía el territorio. Qué curioso que a raíz de quitar los cabreros y las cabras y las pastoras, 4 especies autóctonas de plantas que estaban en la cumbre han desaparecido y ahora se están gastando el dinero en hacer parcelitas cuando teníamos a esas pastoras y esos pastores que sabían mantener un equilibrio, ¿no? Todo esto para que veáis que todo forma parte de un ciclo, ¿no? Pues allí hablando con ellos conocí a un hombre que se llama Custodio, que le viene el nombre que ni pintado, que él es criador de oveja palmera. Quedan menos de 200 ovejas palmeras. Tenemos un problema muy grande con esa raza, pero no voy a entrar ahí porque si no voy a dedicar la charla a ella y tampoco es el plan, ¿no? Y hablando de la memoria, del paisaje, del territorio, de la conservación, Custodio me dijo una cosa preciosa que tiene mucho que ver con el título que hemos elegido Marila y yo para mi intervención. Me contaba que cuando hay un incendio en la isla de La Palma, los bomberos van a él a preguntarle por dónde sopla el viento, por las veredas, las trochas, los puntos de agua. Y me dice Custodio, ¿qué va a pasar con la memoria del paisaje cuando yo me muera? Porque mi hija ya no es que se vayan a dedicar al campo, simplemente ya no pueden vivir en Canarias. Ya sabéis el problema que tiene Canarias tan brutal con el turismo, ¿no? Entonces, ¿quién va a transmitir este conocimiento que no está escrito en libros, que no aparece en manuales, que no aparece en mapas, ¿no? Yo, por ejemplo, en Fuego la Sed, en este último libro, hablo de lugares que en mi casa tienen nombre, en mi pueblo, en toda la sierra los conocemos. Esos nombres no aparecen, ojalá, no aparecen en Google Maps, no aparecen en los mapas oficiales del Estado. Por ejemplo, uno de mis sitios favoritos se llama Umbría Severino. Se llama Umbría Severino porque hace 100 años vivía un campesino arranchado, como se dice en mi pueblo, con su chozo, con su huerta que segaba, se dejaban las manos quitando piedras para cultivar centeno. Y eso ha ido pasando en generación y yo sé exactamente dónde tenía Severino el chozo, que cultivaba, que de algún peral que se ha vuelto salvaje y que sigue floreciendo y dando frutos a pesar de que nadie lo cuida, ¿no? Entonces creo que es muy importante pensar en todo eso que queda fuera de, ¿no? Cuando yo llegué aquí os contaba lo de la cocina, pero también otra de las cosas que hizo este paisano al enseñarme su casa fue enseñarme todos los frutales que me dejaba.
¿no? Pienso en esas buenas sombras que necesitamos para el mañana, ¿no? No sé quién plantó esos frutales, posiblemente serían sus abuelos, ¿no? Pero me dan comida y buena sombra, ¿no? Y creo que debemos de pensar en qué queremos, ¿no? Qué tipo de antepasadas y antepasados queremos ser para el día de mañana, ¿no? Porque hay una nostalgia, ¿no? Aquí hablando de la memoria, del pasado, que a mí esto cada vez me da más terror, y uso esa palabra, terror. Hay una nostalgia que se está propagando entre nosotros cada vez como una infección y que a mí me produce muchísimo pavor. Y aparte que viene de gente de mi edad, de chicas, sobre todo mujeres de mi edad, ¿no? En las que, bueno, romantizan la vida de nuestras madres y de nuestras abuelas, ¿no? Nuestras abuelas y nuestras madres vivían mejor que nosotras. No sé a qué se dedicaron sus abuelas, a lo mejor pues serían marquesas, condesas, no lo sé. Yo sí sé a qué se dedicaron las mujeres de mi familia. Mi abuela Carmen, la gordita, falleció hace un mes, así que la tengo muy presente conmigo. Fue solo 2 días a la escuela de analfabetos, 2 días. Es una de esas tantas mujeres que nunca firmó con su nombre, firmaba con el dedo. Su marido, mi abuelo José, se fue a Suiza a trabajar en la obra, en la construcción, y mandaba postales que le escribía a otro español que conoció allí, y que otra vecina, vuelvo a esas redes, le leía a mi abuela, ¿no? cuando llegaban. Mi madre, que nació en el 60, es una mujer joven, con 12 años la quitaron del colegio para coger aceitunas, siendo una niña, y iba todos los días caminando con una mula 1 hora y media a un olivar de montaña, en la Sierra Norte de Sevilla, ¿no? Entonces, a mí me da mucho miedo estas romantizaciones, porque yo siempre digo que yo soy la primera escritora de mi familia, pero que si mi madre o si mi abuela hubieran tenido la mitad de privilegios y oportunidades que hubiera tenido yo, a lo mejor mi abuela ya no, pero mi madre podría estar aquí hablando en mi lugar. Ellas podrían haber sido las primeras escritoras de mi familia, ¿no? Cuando caemos en esta romantización de que todo lo pasado fue mejor, creo que en el caso de este país estamos romantizando una dictadura, estamos romantizando una violencia y estamos romantizando un silencio, ¿no? Generaciones pasadas no podían hablar de esto porque se jugaban el sustento, tenían que seguir adelante con su familia. Bueno, yo no voy a hablar de esto, pero creo que es mi generación a la que nos toca hablar de esto abiertamente, ¿no? Y preguntarnos, ¿no?, qué historias y relatos son los que nos han contado y con los que hemos crecido, ¿no? El peligro de la única historia, ¿no? Es muy peligrosa, ¿no? Claro, en La casa del vencedor hay un verso que dice que uso en Fuego la sed. Yo en Fuego la sed quise romper la jerarquía de una sola narradora y toda la parte central del libro son los animales y el mismo territorio en el que hablan, ¿no? Entonces, los animales dicen cosas como: en la casa del vencedor siempre va a haber una lucerna, siempre va a haber la luz, ¿no? Es el vencedor el que cuenta, el que escribe, el que tiene también la cultura, ¿no? No nos olvidemos que cultura, la primera acepción del diccionario es cultivo de la tierra. Nosotros también tenemos cultura en las aldeas. Y ojo, no usemos cultura rural, porque ellos nunca usan cultura urbana. Usemos cultura en mayúsculas, porque es cultura en mayúsculas, ¿no? Pero también hay otro verso que dicen los animales, dicen que ellos no quieren caminar sobre las cabezas de otros, ¿no? Bueno, aquí está Alfredo, hablará muchísimo mejor que yo de eso, ¿no? Entonces, creo que es muy importante reflexionar sobre esas memorias que han quedado fuera, ¿no? Y cómo cambia la historia dependiendo de dónde miramos, de dónde reflexionamos, de dónde estudiamos, ¿no? Quiero terminar, porque creo que ya me va tocando, ¿no?, con algo que me ha pasado, ¿no? Yo escribí, bien ha dicho Marilar, mi primer libro es Cuaderno de campo, y usé ese título porque, claro, yo soy una persona que ha estudiado una carrera de ciencia, y usé ese cuaderno de campo que, bueno, se suele usar como una libreta de trabajo de laboratorio, pero también de las personas que hacen pues ese trabajo de campo, desde científicos, ¿no?, ornitólogos, biólogos.
Y hay un poema que lo tendría que cambiar. Os lo voy a leer primero y ahora os cuento el porqué. Su voz, bueno, es una parte de un poema largo, ¿no? Su voz llena de ternura, su voz cuna, nido, madriguera, una forma de aferrarse. No engañéis, la anatomía del canto la ejerce más el macho que la hembra. Yo soy muy pajarera, a mí me gustan muchísimo los pájaros y cuando yo escribí este poema era en los años en los que se pensaban que solo los pájaros machos cantaban. Hace 4 años llegaron científicas feministas y se hicieron simplemente una pregunta. ¿Por qué no cantan? ¿Por qué solo cantan los pájaros machos, no? Y a través de esta pregunta descubrieron que es que no canten, es que simplemente no las hemos estudiado, ¿no? Y los pájaros hembras sí cantan y tienen sus canciones y tienen sus ritmos de canto y es un mundo maravilloso, pero no lo hemos estudiado. Entonces, con esta reflexión quería invitaros a cuántas zonas quedan en Lumbría, porque simplemente, pues, desde dónde lo miramos, ¿no? Desde dónde contamos, ¿no? ¿Cuáles son esas historias que quizás debemos de volver a hacer, ¿no? Creo que somos nosotras, ¿no?, las que tenemos que hacer las preguntas, cuestionarlo todo, ¿no? Bueno, ¿y esto por qué lo he estudiado así, no? O esto ha valido hasta ahora, ¿no? Yo, por ejemplo, que soy veterinaria, ¿no? Pues obviamente nosotros ya no tenemos, por llevarlo a lo productivo, nosotros ya no tenemos que comer carne todos los días, ¿no? Pues deberíamos de trabajar, pues, por tener otro sistema alimentario, ¿no? Y por fomentar otros tipos de producciones, ¿no? Entonces, bueno, quería terminar con esto, ¿no? Con la importancia de la memoria y con la importancia de salvaguardar todos los saberes y conocimientos que tenemos en nuestra aldea, porque están ligadas al territorio. Que no nos engañen, nosotros somos el territorio y el futuro está en las aldeas, en la tierra, y no hay memoria, por supuesto, no hay futuro, no hay mañana sin memoria colectiva. Gracias. Ay, sí. Non sei se se poden apagar estas luces para que se vexa mellor o PowerPoint. Antes de nada, quería agradecer a Marilar o convite para falar hoxe aquí e tamén a idea de organizar isto, a Real Academia Galega por acollelo. A verdade é que é sempre bastante difícil falar despois dunha poeta. Eu sempre que me presentan como arqueólogo, sempre penso que debería que decir que lle imos facer, non? Cando un está, non, falando a carón de escritores ou artistas, poetas, pois é difícil, como digo, falar. O que pasa é que hai moitas conexións, en realidade, entre a literatura, a arte e a arqueoloxía, ou o pasado que recuperamos os arqueólogos. Creo que ides ver algunhas destas conexións. Teño que dicir tamén que o título da miña presentación é un pouco enganoso, porque en realidade non vou falar de escavacións, basicamente porque prácticamente non hai escavacións arqueolóxicas nas aldeas galegas. Vou falar de escavacións dun xeito metafórico, de outra forma de escavar o pasado, de aplicar unha ollada arqueolóxica o pasado das nosas aldeas. Quero comezar con 3 citas de 3 momentos distintos, pero moi parecidas. A primeira é de fins do século XVIII, dun ilustrado: o cuberto destes pobres é propiamente un sinxelo cuberto. Non debe chamarse casa a construción na que viven, senón cabana de palla.
a seguinte do presidente da República, antes de que fose presidente da República, Manuel Azaña, que di as aldeas compóñense de chozas fétidas, está falando de unha aldea de Galicia. Aí viven revoltos homes e bestas, non hai máis que vivendas dos escravos. E a última do arquitecto Pedro de Llano, en 1984, no seu libro sobre a arquitectura popular galega, e di a miseria das vivendas dos nosos labregos na idade moderna ven a constatar a xeral perpetuación dunhas tipoloxías de casa-vivenda destinadas a satisfacer as necesidades dunha agricultura primitiva. Son 200 anos de diferencia, pero a imaxe sempre a mesma. As aldeas galegas son espacios de atraso, espacios de miseria, onde a xente non vive, senón que sobrevive. Esta idea das aldeas de miseria está materializada nas propias casas das aldeas. As casas serían como a metáfora e o signo dese atraso, dese mal vivir dos labregos, dos campesiños. Esa miseria é tamén unha forma de falar da falta de historia que teñen as aldeas, que teñen os espazos rurais, os espazos agrarios. E novamente Pedro de Llano, a Galiza do antigo réxime nunca deixou de ser a terra tráxicamente mísera da etapa medieval. Poucas eran as diferenzas existentes entre as edificacións dos campesiños de finais do século XVIII e as dos que traballaron as súas terras 5 ou 6 séculos antes. Isto está dicendo unha persoa que ten unha sensibilidade extraordinaria para a arquitectura vernácula, que documentou a arquitectura vernácula cando aínda estaba viva, non? Sobre todo nos anos 70 e inicios dos anos 80. Porén, a idea que está transmitindo das aldeas galegas é moi parecida que podían ter os ilustrados no século XVIII ou que podía ter Pardo Bazán a finais do século XIX, non? Que é unha idea, no fondo, moi colonial. As aldeas como un espacio dos outros salvaxes, un espacio que hai que colonizar, que hai que modernizar. E, de facto, hai uns experimentos extraordinarios de colonización en Galicia no século XVIII, non? O mesmo que se estaba facendo en Sudamérica, estábase facendo en Galicia. En frente a esta idea, o que quero reivindicar é o contrario, as aldeas como espazos de historia, e aínda máis, a idea de que as aldeas son historia, a materialidade das aldeas e da paisaxe agraria nas que están inseridas estas aldeas. Isto, para os arqueólogos, é un pouco é algo autoevidente, non? Porque para nós, evidentemente, non é o mesmo unha aldea castrexa que unha aldea galaico-romana, que unha medieval, que unha posmedieval, non? Vemos as diferencias dunha forma moi clara. E creo que temos que utilizar esta sensibilidade que temos nós para estas diacronías, para estas matices, para estas diferencias culturais que vemos continuamente no rexistro arqueolóxico, no pasado. Creo que temos que utilizalas para comprender tamén o pasado máis recente e o presente mesmo. E a realidade é que as aldeas galegas son espacios tremendamente diversos. Elevan sendo espacios tremendamente diversos desde hai 3.000 anos. Os arqueólogos, eu fixe a miña tese sobre a protohistoria do noroeste da Península Ibérica. Unha das cousas que me chamou a atención é que aquilo que chamábamos a cultura dos castros, a cultura castrexa, en realidad eran moitas culturas castrexas. E iso non era un problema, é o contrario, fai a cultura castrexa algo moitísimo máis interesante, que non sexa o mesmo un castro da Costa da Morte que un castro do interior de Lugo, que un castro das montañas entre Ourense e Pontevedra. E a realidade é que esa diversidade incrible que temos na Galicia da Idade do Ferro é a mesma diversidade que se mantén ata o século XX. É un fenómeno de moi longa duración. Evidentemente non son o mesmo as casas da Idade do Ferro que as casas galaico-romanas, pero si é certo que a partir seguramente dos comezos do segundo milenio estabelecese un tipo de aldea que ten unha grandísima perduración que apenas coñecemos. De feito, eu sempre digo que é incrible que eu vos podo dicir con moita máis precisión a data dunha arquitectura ou dunha cerámica da Idade do Ferro, cunha precisión de 2 séculos, que non vos lo podo dicir para a Idade Media ou a época posmedieval. É incrible como temos
esquecido este pasado recente dos últimos 1000 anos, ou non tan recente. En parte ten que ver porque asociamos este pasado recente a esos campesiños, eses labregos, esa cultura tradicional miserable, tráxicamente mísera, non? Que dicía Pedro de Llano. Entón, o que sí que nos interesa son os castrexos, porque son as nosas orixes afastadas no tempo, pero os antepasados máis recentes non queremos que nos falen deles, non? Porque nos trae esta memoria de miseria, esta memoria de necesidade, que no fondo é a memoria dos nosos pais ou dos nosos avós. Entre os poucos exemplos que si temos de arqueoloxía destes espacios rurais, medievais e posmedievais, é o traballo que está facendo Cristina Incio para a súa tese de doutoramento nunha aldea, que non sei que non é unha aldea, senón un lugar, Silva Escura, na terra de Montes, que sabemos que estivo ocupado entre meados do século XVI e meados do século XIX. E o modelo de estruturas que temos aí, unhas aparentemente casas en principio serían seguramente dun só andar e terían o teito de palla. Para facernos unha idea de como serían as casas que houve en Galicia entre o ano 1000 aproximadamente, sei que comezaron antes, e o século XVII e XVIII, o modelo sería un pouco da palloza, que é curioso porque normalmente cando pensamos na palloza é como a casa da idade do ferro fosilizada, non? É como se vendeu sempre. E de feito, moitas veces cando un busca información sobre casas castrexas ven unha palloza, para que nos fagamos unha idea de como era. E unha palloza non ten nada que ver cunha casa da idade do ferro, que nin do punto de vista da lógica espacial, o tipo de relacións que estabelece tanto cos animais como entre as persoas, non ten nada que ver. Realmente é unha casa medieval que chega ata o presente. Nesta época tamén, o que temos, como digo, son casas dun só andar, no que estarían divididas en dúas habitacións seguramente, unha para o gando, a corte, o cortello para os porcos, todo xunto, e outro lado a cociña, que é un modelo de casa que tamén chega ata o século XX, non? Que pasa que vaise volvendo cada vez menos común. Pero este era o modelo dominante en toda Galicia ata o século, seguramente ata o século XVII. Non había os hórreos, que a imaxe do hórreo de pedra sobre pilares e demais rectangular, é unha cousa tamén relativamente recente. O que habería serían os cabazos, os cabaceiros de bimbio co teito de palla. Isto sería máis habitual. Este mundo campesiño desaparece realmente entre o século XVII e o século XVIII. En ese momento prodúcese unha auténtica revolución. E non somos conscientes até que punto a paisaxe que nos consideramos a paisaxe tradicional galega, a paisaxe rural, por definición, é unha paisaxe relativamente recente, que ten 300 anos, e que é o resultado dun fenómeno de globalización, non? Entón, o que consideramos que é o máis típico, o máis ancestral, as nosas raíces, en realidad é un fenómeno moi híbrido e relativamente recente. En realidade, estas aldeas, a partir da segunda metade do século XVII e século XVIII, o que están reflectindo é, por un lado, a aparición ou a chegada a Galicia dos cultíxenos americanos, que posibilitan un crecemento da poboación. Eso fai que haxe que construir máis casas, as casas son máis amplas, teñen máis construcións adxetivas, empeza a popularizarse nesta época a vivenda de 2 andares, non? A de un só andar, a casa terrea, empeza a ser máis rara, e o que comeza a ser máis habitual esta vivenda de 2 andares. E cada vez notanse máis as influencias do que se chama arquitectura culta, que en realidade é a arquitectura do poder, a arquitectura da Igrexa, do Estado, da clase aristocrática. Cada vez máis hai unha conversa entre esta arquitectura vernácula e esa arquitectura do poder. En realidade, o que estamos vendo en Galicia no século XVII e XVIII é un cambio fenomenal destas sociedades campesiñas. Por primeira vez, inscríbese o nome a data da construción da casa na fachada da casa. Hai algúns exemplos antes, non? Hai casos do século XVI, do XVII, pero é moi raro. Cando realmente convírtese nun fenómeno moi habitual, espallado por toda Galicia, é no século XVIII. Isto está falando de maiores niveis de alfabetización, pero está falando sobre todo dun cambio na noción do tempo, que é unha das cousas que vertebra a nosa identidade.
De repente a xente vive no calendario do Estado, no calendario da Igrexa, no calendario gregoriano, non? É un cambio radical nesta sociedade. O feito de que tamén nesta época os animais comecen a estar abaixo e as persoas arriba, non? Empezan a separarse animais e persoas. Ainda están evidentemente moi mesturados, non? Como escandalizaba a hazaña a principios do século XX, pero xa non é esa mestura que tiñamos antes ou que se preserva aínda nas montañas, non? En sitios como no Courel, onde hai pallozas, nestes lugares máis aillados, máis cunha orientación máis gandeira, aí sigue esa relación tan estreita, non? Pero noutros sitios empezan a separarse en vertical. E como digo, é unha revolución que cambia radicalmente a paisaxe galega, que a cambia hasta o punto de que construe todo o territorio do noso país e fai que nos identifiquemos con el, con esta paisaxe como a nosa paisaxe, como se sempre tivese estado aí, e non é verdade, non sempre estivo aí. E parte desa paisaxe son os hórreos de pedra, son as capelas, que teñen tamén moito que ver cun fenómeno global, que é a globalización das pandemias, non? Da peste negra, que empeza no século XIV e que ten brotes durante décadas ata finais do século XVIII. É nesta época, entre o século XVI e XVIII, cando se construen a maior parte das capelas en Galicia. Os cruceiros, que evidentemente existían de antes, pero en esta época tamén, cando se espallan por todo o territorio. Este modelo perdura até meados do século XIX. Que pasa a meados do século XIX? Evidentemente, entra en crise porque ese crecimento poboacional xa non o pode absorber o territorio e vaise fora do país. Entón, comeza a emigración masiva e deixense de construir casas, deixense de construir aldeas, deixense de construir paisaxe agraria. En realidade, a partir de meados do século XIX, a paisaxe rural galega queda fosilizada. Por eso agora temos esa sensación de ter unha paisaxe fosilizada, porque é certo, está fosilizada, pero non na Idade Media, está fosilizada en 1850. E a partir de finais do século XIX comeza unha paisaxe dicotómica. Por un lado temos estes neopazos que construen os inmigrantes ou a xente que lle foi ben nas cidades, e por outro lado unha paisaxe en ruínas, que é a paisaxe rural que chega ata o século XXI, non? Onde empezan a chegar outros actores distintos, empezan outras transformacións. Digo que as aldeas son historia, pero tamén é moi importante pensar que as aldeas son historias en plural, non? Porque moitas veces, isto pasanos moito evidentemente aos investigadores en ciencias sociais e humanidades, acabamos vendo procesos e esquecemos as persoas particulares, as familias que formaron parte destes procesos, non? Facer memoria non é só recordar estes procesos históricos xerais e colectivos, senón tamén tratar de recuperar as experiencias persoais de moitos campesiños, de moitas campesiñas. E as casas moitas veces é o lugar onde se construen esas historias, porque no arquivo moitas veces é difícil atopar a vida destas persoas e sobre todo é difícil atopar as voces destas persoas, pero as voces destas persoas mantéñense ou pódense ler nas súas casas, na cultura material que nos deixaron e sobre todo nas arquitecturas que les crearon, que son arquitecturas vivas, que son arquitecturas que moitas veces duran por xeracións depois de outra, van crecendo as casas ou van decrecendo. As casas en realidade son unha especie de organismos que reflicten a vida destas familias. E vou contar simplemente dous exemplos destas historias que son fascinantes, os dous descobertos ou revelados para o público por Manuel Gago. Un é a Casa dos Xudeus, no Carballiño, na rexión do Carballiño. É unha casa dunha familia de xudeus na zona do Arenteiro, seguramente traballarían no comercio do viño, unha casa do século XV. Increíble, unha casa de xudeus rurais no século XV no centro de Galicia. Esa historia está aí, caéndose a anacos a casa, xa é unha ruína que acabará desaparecendo. Esta é unha historia de Galicia tamén, é unha historia do mundo rural galego.
E outro exemplo é esta casa de Présaras en Vilasantar, unha casa que ten data 1544, pero neste caso non é unha casa aristocrática, é unha casa grande, non? Porque sabemos que no mundo campesiño temos casas grandes, temos casas pequenas, temos pazos. É unha casa grande dun campesiño con diñeiro, non? Con certo poder adquisitivo, e decide facer esta entrada maxestuosa á súa vivenda poñendo un retrato de Carlos V e de Isabel de Portugal. E a interpretación de Manuel Gago é que o que estaba facendo é un exercicio de resistencia. Era un rei un rei absoluto, dos primeiros reis con poder absoluto en España, que en realidad o que está facendo é coartar o poder dos nobres. Entón, para o campesiño galego, que quería era alguén que lle cortase as ás o poder que tiña máis perto, que era o poder do noble, non? Pois estas son dúas das historias que están esmorecendo, que están caíndose a nacos nas aldeas de Galicia. Cantas historias máis temos, non? nas nosas aldeas. E quero acabar cun argumento contrario a todo o que estou defendendo agora, as aldeas galegas como dispositivos contra a historia. En realidad ten a súa lógica, porque moitas veces cando pensamos en historia, queremos reivindicar a historia da xente, a historia que cambia continuamente, porque parece que a única historia que de verdade é a historia na que todo está mudando continuamente, non? Porque esa idea que temos é unha idea moderna do progreso. Pero en realidade as aldeas galegas son tamén unha forma de resistencia ao cambio. E o cambio o asociamos inmediatamente con algo positivo, non? Desde a Revolución Francesa, porque significa máis emancipación, máis liberdade, pero que non sempre é así. E para as sociedades campesiñas o cambio moitas veces foi o contrario, foi perder dereitos, foi perder liberdades, foi perder os comunais. E as aldeas acabáronse configurando como espazos de resistencia contra esa perda de dereitos e contra esa perda de liberdades. E esa aldea contra a historia materialízase, literalmente. É unha resistencia material. Nos obxectos que perduraron durante séculos nas aldeas galegas, cando vemos un carro do país de finais do século XX, estamos vendo tamén un carro da Idade do Bronce, porque a realidade é que non cambiaron. E cando digo que non cambiaron, é que non cambiaron nada, non? Que parece que é anatema falar disto, non? Porque como é primitivismo, pero é realidade. E realmente é unha fazaña, non? Cando un pensa conservar o mesmo obxecto maravilloso durante 3000 años, porque iso é menos positivo que estar mudando continuamente, non? Os obxectos, que estar esta cultura da obsolescencia programada. E, evidentemente, a construción destes espazos igualitarios, compactos, densos, que son materialmente compactos e densos porque falan tamén dunhas relacións sociais que son densas. E cando falo de relacións sociais non me refiro só entre persoas, senón tamén entre as persoas e os animais. Espacios que son irregulares, en esta irregularidade hai algo que moitas veces que nos vivimos en cidades e urbanizacións botamos de menos, non? Esa posibilidade da sorpresa que dá o irregular. É unha relación activa que é a que materializan estas aldeas coa natureza ou co espacio non humano, activa, mais non predatoria, non destructiva, a diferencia da lógica que rixe no agribusiness ou no mundo capitalista tamén no agro. É un mundo de fogares, e aquí volvo tamén a esa idea de María. Fogares que son feixes de persoas, de cousas, de historias, de afectos. E con isto conclúo reivindicando as aldeas como lugares de historia. E para reivindicar as aldeas temos que reivindicar a súa historia, temos que reivindicar o seu pasado. E reivindicar ese pasado implica reivindicar tamén a súa materialidade, que moitas veces é o que nos queda de moitas delas. E me gustaría tamén facer unha defensa de dúas cousas que non son moi populares, e entendo que non sexan populares, que é o arcaísmo e a nostalgia, que criticou moi ben
María, pero creo que as dúas cousas son reivindicables. O arcaísmo, en parte xa o dixen, non? Temos esta idea moderna de que todo bello está mal, non? Todo que perdura, todo que persiste está mal, que o progreso consiste en cambiar, consiste en mudar a nosa natureza continuamente, non? Sin embargo, hai algo do arcaico, do primitivo, do que persiste, que ten que ser preservado, non? Eu creo que ten que ser preservado. E a nostalgia, evidentemente, hai unha boa parte da nostalgia, a que está máis de moda estes días, é unha nostalgia reaccionaria, non? A que comentaba María. Pero teríamos que pensar tamén nunha nostalgia crítica, e para min a poesía, o traballo de María está chea de nostalgia, desta nostalgia crítica, non? De buscar eses elementos no pasado, como diría Walter Benjamin, non? Eses elementos de utopía que non se chegaron a completar no pasado, elevalos, traelos ao presente e proxectalos ao futuro. Isto sería o obxectivo final, non? Utilizar eses elementos positivos do pasado que moitas veces non se poderon chegar a realizar e convertilos en semente do futuro, non? Esa sementeira do pasado de que falaba no título da miña presentación. Gracias. Ben, pois moitas grazas a María e a Alfredo, e agora, antes de pasar á música, se queredes facer algunha pregunta ou algún comentario, non sei se temos o micro. Sí. Olivia? Sí, sí. Non, porque me pareceu que levantabas a man. Pero... aproveito para reivindicar, primeiro para agradecer lo que acabo de escoitar, e agradecer ao vosso traballo, que se complementa pero que é tan diferente. Cando falabas, Alfredo, das aldeas, hai un momento que menciona, esa visión que se dá, as tres citas que dá son terribles, esas tres opinións, non? Hai moito de hazaña. O descoñecemento absoluto, non? Ata recentemente, se pode dicir. Por lo menos polo... o que quería dicir é que convén reivindicar a literatura no papel de memoria, precisamente, de todo isto que estades dicindo, non necesariamente negativa, como acabamos de ver. Eu estaba recordando algunhas descripcións, algúns detalles, atencións, precisamente de Emilia Pardo Bazán, que ti citabas, que se cita moito, non? Como a visión colonial ou a visión desde a gran fiestra do Pazo. Porén, se estaréis de acordo comigo, Marilar, supoño que ti dices moito xa a Pardo Bazán, hai momentos en que fai retratos moi valiosos. Eu estaba recordando en La Quimera, na novela La Quimera, os comezos dese artista que despois morrerá no que sería o trasunto do Pazo de Meirá, que protexe a protagonista da obra. A orixe dese personaxe é unha aldea mariñeira que tamén ten outro trasunto real, que é a mariña coruñesa, que ela coñecía, non só desde dentro do Pazo, senón tamén desde fora, porque claro, era observadora e movíase moito máis do que imaginamos. Hai unha descripción dunha casa desa zona da Mariña, onde entra o personaxe, entra unha invitada, empezan a comer o que teñen, que son o peixe, as sardiñas, unha descripción maravillosa, en absoluto, penso eu, negativa, ou ao contrario, é dicir, non é un espazo rico, non? Pero é un espazo rico en cultura rural e mariñeira, e todo cheo de a maneira de comer, e todo, con admiración. Quero dicir,
Xa, falando da literatura en xeral, aí sí que atopamos constantemente esas pegadas da memoria que tamén convén e que, bueno, que fai moita xente en paralelo ir recollendo, porque son testemunhos que nos deixaron de tempo atrás, non? Sí. Bueno, só iso, que me facía pensar, que o lo agradezo moito, e que non quería preguntar nada, María. É simplemente pensar o fillo do que estás dicindo. Estou totalmente de acordo co que dis de Pardo Bazán. O micro que Sí, claro, por la grabación. certo, sí. Non, totalmente de acordo co que dis de Pardo Bazán. Casualmente comentaba yo a Cris, dixenlle, tes que ler a Pardo Bazán porque é unha etnografía maravillosa do mundo rural galego da segunda metade do século XIX. Efectivamente, non todo negativo, ten unhas descripcións impresionantes, non? Efectivamente, non só Pardo Bazán, senón hai toda unha literatura ao longo do século XX que preservou moita desa memoria das aldeas, efectivamente, sí. Sí, Luciano, o micro. Bueno, en primeiro lugar, que unha sevillana veña o sevillano porque eu vou devolver a historia un poquinho en Sevilla, onde foi por un tempo en Corte, entre outras cousas, debo moito a Andalucía porque teño amigos e sobre todo porque desde hai moitos anos, desde pequeniño, son moi aficionado ao flamenco. Eu queria devolverlle a María Sánchez a historia de unha historia que ocorre na terra onde eu nací, que é a terra do Bolo, de Viana do Bolo. En concreto, a principios do século XX houve chamábase xuiz, hoxe sería o notario, que estivo en Viana do Bolo, e esa persoa que non nacera en Sevilla, sino que nacera en Cádiz, que se chamaba Nicolás Tenorio, hai unha rúa en Viana do Bolo dedicada a él, dedicábase a ir polas aldeas recollendo todas as formas de cultura popular que está recollido nun libro. Este señor despois do que se decía na memoria por cuestións políticas era moi liberal. En Viana do Bolo non había precisamente un clima excesivamente liberal. Marchouse a Sevilla, onde foi tamén xuiz, e no ano 1914 publicou un libriño que se chama La aldea gallega. Publicou en Cádiz. Ese libro, digo, por se a alguén lle interesa, a mí me interesa particularmente moito porque é a miña terra, pero está moi ben escrito, está en castelán, recoñendo os nomes tamén en galego, cousa que agradezo infinitamente. La aldea gallega no ano 80, ou creo que é 82, Edicións Xerais, publicou uno, fixo unha nova edición. Non se volveu a publicar, pero a melloría se pode atopar por aí. O mellor en cousas de vello, eu ainda atopei unha hai pouco tempo para regalarme a unha persona. Bueno, pois, quería devolver, agradecer que unha bióloga, tamén se poeta, falo dunha persoa que está bastante liada con eso, moito máis preparado, porque foi profesor, este que fala. Bueno, pois, agradezo moito a poesía, agradezo que sexa unha bióloga, que sexa que lle gustan as cabras, e, bueno, pois, que dou simplemente esta información, pois, se a alguén pode interesar, que xa digo, é un libro moi ameno, que dá a idea do que é o mundo rural que non cambiou moito. Eu sei o mundo directamente porque o vivín, até que marchei a estudiar, pois estuve vivindo na aldea, e, bueno, onde xa levo 60 anos fora, por lo tanto, pero sigo volvendo a aquel espacio
e sigo recordando todo eso, que de vez en cando xa o li 4 veces. De vez en cando volvo a ler este libro. Bueno, pues nada, moitas gracias. Nada. Alegro infinitamente e parabéns. Muchísimas gracias por la recomendación, ¿no? Te escuchaba y pensaba que la aldea, es que nosotros nos podemos ir de la aldea o de la terriña en la que crecimos, que vamos, pero ella no se va, siempre la vamos a tener ahí, ¿no? Y siempre vamos a querer volver. Y cuando decías, ¿no?, lo de Marilar es bióloga, yo soy veterinaria, yo no estudié nada relacionado con la literatura, ¿no? Es curioso cómo nos choca que personas de ciencia escribamos poesía o al revés. Yo, por ejemplo, cuando estudié la carrera, lo pasaba muy mal porque a mí me encantaba leer, me encantaba escribir y solo me encontraba obstáculos, ¿no? Por ejemplo, el que era el decano de la Facultad Veterinaria era profesor mío, una asignatura de cuarto, anatomía patológica, y me vio en una aula más grande que esta, porque éramos casi 100 por clase en esa asignatura, porque había muchos repetidores. Me vio con un libro y lo cogió y delante de todos mis compañeros me ridiculizó diciendo que qué hacía leyendo con todo lo que tenía que estudiar, como si fuera algo perjudicial, ¿no? Luego, pues también en mi misma casa, pues que me dejara de poemas, cuando yo era adolescente, ay, la niña está enamorada, cuando yo nunca escribí un poema de amor, pero era como algo que entorpecía, que no iba a hacer que terminara la carrera, ¿no? Entonces, yo entré en tal grado de frustración que me hice, o sea, el único sitio donde saqué matrícula de honor en la facultad fue en anatomía topográfica, porque aprendí a disesionar, era como una manera de hacer algo con las manos, de hacer algo artístico, entre comillas, ¿no? Aprendí a hacer la técnica de plastinación y fíjate qué curioso que se tiene que morir mi abuelo paterno, el que era el veterinario de campo, que yo soy veterinaria por él, y él en los últimos años compró al buhonero, una palabra que a mí me encanta y yo siempre reivindico, ¿no? El buhonero que iba por los pueblos, le iban cargando libros antiguos de veterinaria, ¿no? De segunda mano. Y al final nada, se hizo una pequeña biblioteca de 15-20 libros y cuando él se murió yo me refugié mucho en esos libros y gracias a uno de esos libros yo dije, pues por supuesto que voy a ser veterinaria y voy a escribir poemas o lo que me dé la gana, ¿no? Fue un libro que de título es Apuntes de bioquímica para estudiantes de veterinaria, del año 1942. Cada capítulo empieza con una cita de literatura. Y la primera es de Shakespeare, de La Tempestad. Somos de la misma sustancia de la que están hechos los sueños. Y ese fue el regalo que me dejó mi abuelo, ¿no? Ese destello de, pues claro que sí, ciencia y letras. La mixtura no enriquece y creo que lo otro nos empobrece, ¿no? Creo que hay que dejar de mirar el mundo en como compartimentos aislados y separados, cuando todo está, nada más hay que ir a la naturaleza, ¿no? Formamos parte de un ciclo y todo está también atravesado y enredado, ¿no? Entonces, pues nada, muchas gracias por la recomendación y lo buscaremos, claro que sí. Pois aplaudimos de novo agradecendo a eles dous antes de pasarnos. Me ha encantado, Alfredo, escucharte. Escoitadas. Antía é da Costa da Morte, de Laxe, e Isabela é de Oza, dos Ríos. Empezaron a segundo din as súas biografías a tocar instrumentos e cantar pois aos 4 anos, aínda que vos pareza increíble. E despois sabedes que
acordeón e violín, e é moi interesante, recomendo vos moito entrar na súa web, Camaño e Ameixeiras, porque é moi bonito a historia de como van cambiando de instrumento, e a mí gustoume moito saber como Antía cambiou dun tipo de violín a outro para acabar no violín de aquí, digamos. Entón, pois, o seu primeiro disco foi Aire, que xa di moito, e eu creo que temos neste momento unha mostra de como toda esa, o galego e toda esa poesía popular que ven de moi atrás, pois é recollida xa por estas mulleres, e nada máis deixo con elas. Yeah.
queríamos un pouco usar este que foi logísticamente un pouco difícil, porque despois, bueno, vamos a que o tema é que é como unha especie de metáfora en agradecemento a todas estas persoas, moitas veces mulleres, por certo, que se inventaron e cultivaron toda esta tradición, toda
Teño que recomendarvos moito o videoclip de Caamaño e Ameixeiras, bueno, calquera, pero Florencio, ese que dixeron elas. Florencio, hai unha cantidade de persoas da aldea que aparecen ali bailando e tal, e elas, como explicou, metidas na terra. É unha maravilla, metede Florencio Caamaño e Ameixeiras, o entrade a través da páxina delas, e non vos arrepentiredes. Entón, agora, pois, continuamos con Ana Corredoira e con Iago Lestegas, e imos pasar un pouco á práctica, porque xa sabedes aquilo que dicía o tío Carlos da teoría e a praxe, non? Entón, pois, hai, no caso de Ana Corredoira, Ana sí que é bióloga, Luciano, mas realmente o que está aplicando eses coñecementos, porque é gandeira, pero supoño que tamén eso contara ela, aplicando os coñecementos prácticos da súa familia, porque ela ven de unha xeración de xente gandeira, non? Na Cernada, que é onde está ela, por iso ela nas redes sociais, se a buscades, é Ana da Cernada. Entón, é un pouco esa demostración práctica, porque as reflexións son moi importantes, pero é moi importante pois ver que é posible un proxecto de vida nunha aldea, non? Entón, eu creo que, en fin, hoxe é a primeira vez que a teño diante, pero hai algún tempo que a veño seguindo na radio, se escoitades os sábados ou domingos o programa de Javier del Pino, non é un día cualquiera, pois ali que hai 3 persoas do agro e do mar, 2 galegas, un mariñeiro de Sada e Ana, e despois tamén hai un agricultor de Teruel. E últimamente, pois, ademais de todo eso das vacas, porque ten unha cooperativa as vacas da Ulloa, e neste caso, pois, se hai bois, son bois, non bueyes, xa sabedes toda esta polémica que temos últimamente aquí en Galicia con esta especie nova, pero ademais, pois, sabedes que a Ulloa, Palas e a Ulloa, esta Cernada está ameazado por esta macrocelulosa e entón, ademais do seu traballo de gandeira, ademais dunha filla moi pequena, que Mariña ten 7 meses, e por riba de todo iso, pois anda na plataforma Ulloa Viva por reivindicar efectivamente que pode haber ese proxecto de vida e que pode ser ameazado. E Iago Lestegas, pois é de Lugo, estudou arquitectura, despois fixo un doutoramento, que é unha cousa que moita xente se presenta, pero non calquera é seleccionado, cun proxecto conxunto entre Italia e Estados Unidos. Constame que tiña ofertas para quedar traballar en Estados Unidos, é un investigador excepcional, pero decidiu vir aquí e traballar na terra, e entón especialista en urbanismo e xestión do territorio, e eu teño que dicir que a mí unha cosa que me chamou a atención cando cheguei de Madrid a Vigo, estivera en Galicia un par de veces, pero a vivir, é que eu vivía, Vigo é unha cidade bastante urbana e bastante dura, vivía nun piso, nunha casa de 9 pisos, eu vivía no 8º,
E enfrente, justamente, as casas de enfrente, pois tiñan patacas, grelos e galiñas, non? Entón, esa mestura de, non sei se chamaría aldeas, pero parroquias rurais, eu creo que é algo pois moi característico de Galicia e especificamente, xa o comentara el, pero a min, pola idea que teño, Santiago de Compostela é o lugar onde temos máis parroquias rurais das cidades galegas ou por aí, non sei, non quero dicir estas cousas porque despois os da Coruña ao mellor les parece mal, pero aquí é que non ten de sitio porque está o mar xa. E ademais, pois neste momento, iso que comentaba antes, ambos os dous son concelleiros, pero Ana está na oposición, e Iago ten a responsabilidade do urbanismo. A responsabilidade do urbanismo en calquera sitio é tremenda. En Santiago pois ten as súas cousas, pero estamos moi contentas de ter a Iago ali porque, por exemplo, pois a semana pasada aprobouse unha cuestión en relación co ese andazo dos pisos turísticos e, en fin, pois aí estamos. Entón, pois, pasolle a palabra en primeiro lugar a Ana Corredoira. Bueno, boa tarde a todas e a todos. Moitísimas grazas, Marilar, polas túas palabras e, sobre todo, polo convite. Estou un pouco nerviosa, teño que recoñecelo. É moi emocionada, bueno, é un luxo escoitar a Alfredo e a María, especialmente emocionada por poder darlle unha aperta a María, por fin, porque é para mí unha muller referente, a que sigo con moitísimo cariño dende que chegou ás miñas mans Tierra de Mujeres, xa hai un tempo. Bueno, un pouco todo ese lío de actividade da que vos falaba Marilar, que non é moi o uso na vida dunha gandeira, ten que ver realmente precisamente con esa realidade, coa miña realidade de gandeira, é dicir, todo o que fago por iso, por ser filla dun territorio que é unha aldea, filla dunha paisaxe que me viu nacer e que me viu medrar, non? Por iso de que todos somos de algún lado e para min é tan importante de onde son que o que fago, non? Por iso de Ana de hacer nada. Do mesmo xeito que para min a hora de decidir quedar, porque tamén a ese punto e a esa decisión imos chegar agora, nuns minutos, a hora de decidir quedar foi máis importante saber onde quería estar que saber ou ter claro que é o que quería facer coa miña vida, non? E isto para min foi un verdadeiro punto de inflexión. A verdade é que, bueno, para situarvos un poquinho no mapa, eu veño dunha pequena aldea que se chama Cernada, que está ao norte do concello de Palas de Rei, que é a comarca da Ulloa, o corazón de Galicia. A parte de comarca é moi importante, de feito, na nosa comarca precisamente somos unha comunidade de mulleres e homes que levamos a Ulloa con nós a lo onde imos, porque entendemos que ese vínculo, o vínculo de comarca para nós ten todo o sentido do mundo, porque é a rede precisamente que nos axudou pois, a iniciar os nosos proxectos, a ter un proxecto de vida e traballo nos nosos territorios e esa rede que nos siga alimentando e coa que nos seguimos coidando día a día, non? A marxe, bueno, pois das dificultades as que nos enfrontamos e temos que enfrontar constantemente, non? Por iso o de territorio e paisaxe. E agradecer incluso o título deste encontro, Aldeas Galegas. Fixadevos que nos últimos anos participei e perdín a conta nun gran número de foros, espazos de debate e moitos deles articulaban en torno a que é o que necesita o rural para ter futuro. O sea, estamos nese punto, ainda que pareza ridículo, seguimos nese punto. E é curioso, e as palabras son importantes, e máis tendo en conta o contexto no que nace precisamente este evento. A miña nai, a miña avoa nunca utilizaron a palabra rural. Nunca escoitei da súa boca a palabra rural. De feito, elas sempre din que son de aldea ou incluso de campo. E a miña nai sempre se definiu, cando lle preguntaban iso de profesión, como labrega. Entón, eu son filla desa paisaxe. É dicir, a paisaxe na que vivo, e na que traballo, é o resultado dun territorio, dun medio, e as interaccións que as persoas e tamén os animais, por suposto, temos con ese medio. Daí nace a nosa paisaxe, daí nace a nosa aldea e daí nace a nosa comarca, por extensión, non? Escoitando a María e Alfredo, fixen un exercicio interior de memoria, porque inevitablemente as palabras deles leváronme a tal tarefa, non? E é que eu nacín nesta pequena aldea,
unha aldea na que, bueno, na miña infancia había 5 casas abertas, 5 casas con 5 cociñas de leña, algún recordo da lareira nalguna delas. Na casa na que medrei teño recordo, bueno, pois das cortes das vacas na planta baixa desa casa, cortes sen vacas, tamén é certo, pero a estrutura das cortes. Teño a imaxe da miña nai, da señora Angustias e da miña avoa cos limpeiros de erva ao lombo, desas mulleres que de alguna maneira, bueno, pois labraron a terra hasta os nosos días e son as responsables do modelo productivo que hoxe, de alguna maneira, configura o noso sistema agrogandeiro, non? Elas son un pouco a orixe de todo ese traballo, dos pilares que hoxe en día, bueno, pois conforman o medio de vida e o sustento de tantas e tantas familias en Galicia. Teño recordo na miña casa do cuarto da trapela, que a día de hoxe é a miña habitación, e teño no meu recordo a estrutura de vida e traballo comunitaria que caracterizou as nosas aldeas, non? E que lamentablemente se foi perdendo. E é curioso porque sempre estamos nesa confrontación, en ese dualismo de aldea e cidade, de rural e urbano, e é curioso que nese dualismo nunca encontramos o punto de encontro. Nunca encontramos o punto de encontro. E é curioso que falamos moitas veces e levámoslo ao terreo urbano, non? As comunidades de veciños. É dicir, é curioso porque esa palabra de comunidade nada ten que ver coa súa orixe, nada ten que ver co que representa realmente o traballo comunitario, a vida comunitaria, porque esa vida comunitaria ven das nosas aldeas. E ese é o recordo que eu teño. É dicir, unha aldea con 5 casas abertas, con apeiros en común, con traballos comunitarios, cun sistema de xestión territorial en común, cun calendario cos días de rega, espazos de traballo comuns e vidas en común, polo tanto, as redes. E esas redes foron as que permitiron que un modelo de producción de autoabastecemento, como era o sector agrogandeiro, evolucionara e se profesionalizara. Cal foi o problema? Pois quizáis que como non houve un punto de encontro con ese modelo urbano, esa profesionalización pasou por unha ollada, quizáis nunha dirección que non foi a máis axeitada. Un modelo de industrialización, de crecemento, e inevitablemente teño que poñer outra vez no centro as palabras de María, un modelo que puxo precisamente no centro o diñeiro, a produción e o modelo únicamente industrial. Cal é o risco e cal é o problema desta concepción, deste modelo de traballo? Bueno, pois que a día de hoxe na Cernada só hai unha casa aberta, que é a miña. Isto é un pouco para, bueno, xa digo, exercicio que fixen agora inconscientemente e que a veces me costa facer porque vivo tamén ese ritmo acelerado, non? Disto, non sei se alguna vez escoitastes isto de que nas aldeas non hai estrés, se vai a modo, non, todo mentira, o sea, iso tamén cambiou co tempo, lamentablemente, non? E a veces teño que obrigarme a frear para repensar e para recordar onde estou e, sobre todo, para recordar por que estou onde estou. Eu nací entre vacas. Son filla de gandeiros. O meu pai e a miña nai naceron na mesma aldea, naceron na Cernada. Eu medrei na casa paterna, a miña nai naceu a 10 metros desa casa aproximadamente. Os dous naceron no seo de familias ligadas á terra, de feito son descendente de gandeiros e de muiñeiros, porque o meu avó paterno era muiñeiro. Medrei, polo tanto, bueno, pois, escoitando historias de muiñeiros, historias de mallas, historias da terra, e aprendendo de forma indirecta unha tradición, porque ese é o maior dos legados que recollín das xeracións anteriores, non? E ese legado forma parte da historia, e ese legado forma parte da miña memoria, e desa memoria non escrita que de alguna maneira me vai movendo no meu día a día e que pretendo que constitúa o legado que eu poida deixarlle a miña filla, non? Por iso de que teño moi claro que clase de antepasado quero ser, non? Por dicilo de alguna maneira. Os meus pais saíron fora a traballar, sendo moi nenos. A miña nai, de feito, bueno, pois, traballou como unha moza interna en numerosas casas, con familias, cuidando fillos, cociñando, facendo todas esas tarefas da estructura de coidados tan imprescindible na nosa sociedade, porque os coidados forman parte da vida dende o momento no que nacemos ata que morremos, non? E foron elas as que crearon esa estrutura e garantiron a estrutura de coidados na nosa sociedade. E a miña nai fixo con, bueno, pois sendo unha nena que necesitaba cuidados, probablemente, non? Con 12, 13 anos. Casou moi noviña, con meu pai, pero ese acontecemento foi o inicio dun proxecto de vida persoal e profesional, porque eles asentáronse novamente os dous na aldea para empezar en común un proxecto. E eu son parte dese proxecto, non? Porque ao fin esta profesión nosa, este oficio,
aínda que agora se lle colocan outras etiquetas porque somos empresarios tamén, non? Pero, ao final, este oficio representa unha forma de vida que ven marcada pola relación co territorio e a paisaxe na que traballamos e polas interaccións que temos con este medio, non? Eles levantaron dende cero o proxecto que hoxe representa o meu propio proxecto, que é Granxa Cernada, un modelo de gandeiría, de produción de leite, extensiva, tradicional. Volvo ás palabras, porque os xogos de palabras son importantes, e en moitas ocasións son os que están detrás dos discursos e das historias que se impoñen nos territorios, non? É curioso porque seguro que estades cansos de escoitar palabras como produción ecolóxica, sostibilidade, economía circular, bueno, todo isto green, que agora mesmo está nun claro proceso ascendente, non? Os meus pais nunca utilizaron esas palabras, por exemplo, non? De feito, nunca, eu creo que a palabra sostibilidade a miña nai segue resistindo moito para pronunciala. E é curioso porque eu deles aprendín a facer todo iso. Eles implantaron un modelo de gandeiría extensiva. Hoxe falamos de ganadería ecolóxica, pastoreo, o sea, decir, isto do pastoreo parece unha cousa moderna, no? Pero as vacas son herbívoros e paceron toda a vida. E eles facían eso, é dicir, as vacas saían a pacer. É dicir, eu, de pequena, de nena, xogaba co meu irmán, 3 anos máis novo que a min, éramos pastores, porque o traballo que facíamos os máis pequerrechiños da casa era ir gardar as vacas cando viñamos do colexio, non? Polo tanto, empezaron a sentar as bases dun proxecto que xa non tiña esa componente exclusiva de autoabastecemento, que era o modelo do que procedía, sino que tiña un enfoque xa de actividade económica. E isto é importante, porque nos leva a unha reflexión moi importante, non? Hoxe en día temos unha importante crise nos nosos territorios, nas nosas aldeas, que ten varias componentes, pero sobre todo a parte social e incluso a parte ambiental, non? E, por supostísimo, a terceira pata do sistema, que é a económica. Nese momento no que os nosos modelos de produción e o sector agrogandeiro comeza a dar os seus pasos para industrializarse, para profesionalizarse, o que acontecía nos nosos espacios era que a parte social e a parte ambiental funcionaban, pero non funcionaba a parte económica. É dicir, os modelos de ocupación do territorio, de traballo sobre o territorio, iniciaron un proceso de evolución en gran medida inducida, por suposto, dende fora novamente, sen contemplar realmente a realidade productiva, para darlle ese enfoque de viabilidade e rentabilidade económica. E ese foi o gran punto de inflexión. Errado ou non, con moitas decisións acertadas, outras moitas erradas, é a que nos leva a análise do que hoxe en día temos. Pero mentras eu estaba cas vacas, os problemas e as responsabilidades naquele momento non existían. Eu nací no 89, son da quinta da miña granxa. O meu irmán é 3 anos máis novo que a min. Pensade que falábamos de 5 casas abertas, o cativo, o anterior neno, despois do meu irmán, o último neno que nacera antes de nós foi a miña nai. E disto, pois, claro, pasaron uns cantos anos. O meu irmán ten 30 anos, o último neno que naceu despois del foi a miña filla, que ten 7 meses. Esta é a realidade social das nosas aldeas, eses espazos que son, por excelencia, os lugares de produción de alimentos da sociedade. E logo fálanos de soberanía alimentaria, porque tamén é unha palabra que é superbonita. Pero cal é a realidade social e ambiental dos espazos que van a condicionar o futuro da nosa sociedade? Porque non podemos concebir un futuro se non temos un sistema de produción de alimentos, un modelo que permita abastecer a sociedade de alimentos de calidade e seguros, non? E ese será un dos grandes retos, nun contexto, ademais, de crise e emerxencia climática, non? Que padecemos todos como sociedade. Pero, bueno, as vacas saían pacer. Estábamos nese punto, non? Estábamos nese momento. Tiven o enorme privilexio de poder estudar nunha escola unitaria, a tan só 5 kilómetros da miña casa. Un auténtico privilexio porque permitiume non ter que rachar co meu modo de vida, co meu ritmo de vida, non? Slow, que agora tamén se fala moito do slow, permitiume tardar uns aniños máis en romper con ese modelo, con ese esquema de vida, non? Non tiñamos actividades extraescolares, sí que é certo que tamén tiven o privilexio de aprender a tocar o clarinete, que se converteu na actividade estrela un pouco do meu tempo máis aló da granxa,
Pero a cuestión era que no noso día a día e no noso vocabulario os termos eran os que vos acabo de compartir, é dicir, o que os nosos xoguetes, o noso parque de atraccións era unha granxa, é dicir, xogábamos encima da rubia, encima da parrula, íamos a erva verde con nosos pais, recordo a época da erva seca como unha das máis duras do ano polas temperaturas, non, e polo esforzo físico. Recordo o traballo, dicir, percibido dende o cariño cara ao que se estaba facendo, non? Eso que agora, pois, a veces se perde, porque é moi difícil, e isto é unha realidade, teño contacto con moitísima xente de medios moi distintos, que non se fan as cousas con cariño. A maior parte da xente non traballa con esa sensación, con unha sensación de estar facendo algo que lle produce esa certa tenrura, non? Esa certa emoción. E se perdemos a capacidade de emocionarnos co que facemos, estamos perdendo a nosa esencia. Eu son o que son porque estou onde estou e porque fago as cousas dende ese escenario. O día que perda a capacidade de emocionarme, probablemente deixarei de facer o que estou facendo, porque xa non será para min o motor, non? Un pouco do meu día a día. Lóxicamente, a etapa da escola unitaria acabouse e é curioso que esa escola unitaria cerrou o mesmo ano na que eu a deixei, porque as familias da parroquia, das aldeas veciñas, non vían como positivo que os nenos non foran ao cole á cidade, á vila. É dicir, fixádevos, e estou vos dando unhas pinceladas de que nos pasou nas aldeas, que empezamos a mirarnos de outra maneira, porque dende fora nos miraban de outra maneira. E pensábamos que a ollada correcta era esa que nos viña dende fora, porque era a ollada que viña abandeirada polo progreso e o desenvolvemento económico, esa pata que en teoría non acababa de funcionar nas nosas aldeas, a rentabilidade. E fomos perdendo pouquiño a pouco todo aquilo que construía a nosa paisaxe e que construía a nosa propia esencia. Muiños pechados, aldeas pechadas, vacas nas cortes. Ese é o triste final dun capítulo que se alongou durante moitas xeracións cada vez máis baleiras, xeracións cada vez cunha estrutura de coidados deficitaria, o que propiciou aínda máis ese abandono e esas casas pechadas. Porque que acontece cando unha persoa se fai maior nunha aldea na que non existe esa estrutura de coidados? Que ten que marchar. Porque que pasa cando unha moza, un mozo, medran, nacen nunha aldea e non teñen acceso a todos aqueles elementos en canto a servizos, educación, que teñen que facer? Que teñen que marchar. Eu estudei en Palas, teño que dicir que foi un auténtico trance empezar a utilizar eso que se chamaba autobús para ir á escola, que dado que vivo nunha aldea ao norte, na parte máis montañosa do concello, era a primeira nena a que colleu o autobús e a última que deixaba, non? Imaginadevos un traxecto de 1 hora e cuarto para facer 15 kilómetros, porque lóxicamente tíamos que ir rodeando e collendo os nenos de todas as aldeas. Un gran privilexio, porque hoxe ese traxecto é mínimo, porque non hai nenos que recoller nas aldeas. Estudei o AESO despois da primaria e o bacharelato en Palas e chegou o momento de tomar unha decisión, porque os mozos e mozas da miña xeración, que a diferencia de moitos dos nosos pais e nais tiñamos a oportunidade de seguir formándonos, chegounos e chegábanos a hora de elexir que facer cas nosas vidas. E a componente, pois imagino que xa sabedes cal era, non? Un pouco a que estaba circulando naquel momento pois no ambiente e na colectividade, non, da sociedade. Era fórmate para marchar. Agora tes a oportunidade, tes a porta de saída na túa man, só tes que elexir ben e triunfar, non? Entonces, bueno, eu abstraéndome un poquinho de todo ese ambiente, sí que é certo que tivemos a oportunidade de estudar, sempre o digo grazas ás miñas vacas, e fui unha universidade que naquel momento era a opción quizáis máis clásica ou nese sistema de orientación no que se traballaba naquel momento nos centros, era un pouquiño o enfoque prioritario. O meu irmán tamén elixiu esa vía, eu son bióloga, ele é químico, e é curioso porque fixemos ese tránsito de saída, sen deixar nunca a nosa casa, porque sí que é certo que, como levábamos facendo todos os anos anteriores, estudiamos colaborando, seguindo traballando na casa cos nosos pais para axudarlles, porque eran 2 persoas soas, cun proxecto de gandeiría e con un proxecto incipiente de transformación que comezaron a desenvolver no ano 2002 e eran 2 persoas soas.
Entonces, nós tiñamos ese compromiso, pero era un compromiso que non estaba escrito, que non era unha obriga, que non era algo que houvese que pactar, porque era algo que se sentía que era natural pola nosa parte, que era algo orgánico, non? É dicir, éramos parte dese proxecto e sentíamonos parte dese proxecto, non? Os dous fixemos esa formación universitaria e eu regresei a casa no 2013. E é curioso porque ti cando saís da universidade, sobre todo naquele entón, pois saís cunha enerxía curiosa, non? Que parece casi extraterrestre, porque como que saías moi cargada, non? Con ese título e con toda esa capacidade que a partir de ahora che ia abrir todas as portas do mundo alá onde foras. E é curioso, fixadevos, como o meu regreso definitivo para instalarme se interpretou como un fracaso. É dicir, durante meses tiven que escoitar, pero con verdadeiro pesar, incluso con algunha bagua intuída nos ollos dos meus veciños e das miñas veciñas, esa expresión de decir, pero como vas muxir vacas cunha carreira? É dicir, esa era a paisaxe que encontrei cando regresei. Unha paisaxe deteriorada por un pesimismo condicionado, insisto, por unha ollada que viña de fora. Unha ollada que, bueno, pois non era que coincidía coa nosa forma de vivir, coa nosa forma de traballar e coa nosa forma de concebir tamén o modo de habitar, non? E, polo tanto, todo o que se afastaba desa mirada, todo o que se afastaba desa historia, era probablemente unha historia de fracaso, unha historia de frustración. Lóxicamente, o argumentario era moi variado, é dicir, había, eu creo que incluso alguna aposta, non? É dicir, ou non acabou a carreira, ou non atopa traballo, ou aquí pasa algo, non? Porque non é normal que unha persoa con unha carreira universitaria decida vivir entre vacas nunha aldea. Entón, por que volvín? É dicir, porque nunca marchei. Por que será a miña paisaxe? Por que será o meu territorio? E por que será a miña casa? E porque sabía que fixera o que fixera non quería ter que marchar. Porque ter que prescindir de todo aquilo que me fixo ser o que son, que me coidou ata aquel momento, para lograr un suposto desenvolvemento profesional, para mí non compensaba na balanza, non? Por decirlo de alguna maneira. Que legado recollo? Pois o legado dun modelo de gandeiría ecolóxica desde o ano 2002, aínda que os meus pais nunca fixeron gala de todas estas cousas e de todas estas etiquetas, un modelo de gandeiría, polo tanto, ligado ao territorio, e fixadevos, ano 2002, momento no que comezamos a certificar a nosa produción, que ven despois dunha grave crise no sector, que era a crise das vacas tolas. E non sei se tedes no recordo este momento histórico no sector e na nosa sociedade. Para os meus pais foi un punto de inflexión, un momento no que realmente se deron conta de que non todo vale a hora de producir, de que temos que repensar os nosos modelos de produción e os nosos modelos de consumo, porque eses son os que realmente determinan a nosa relación co territorio e son os que realmente determinarán a nosa paisaxe futura, especialmente no contexto no que agora estamos. E estamos falando de hai 20 anos. E hai 20 anos esa reflexión estaba sobre a mesa. Esa necesidade de repensar esa cadea agroalimentaria estaba sobre a mesa. Pero non só eso, no ano 2002, os meus pais, nunha pequena aldea, en aquel momento a carretera empezaba e acababa na Cernada, agora temos alguna máis, pero xa de fochancas, levantaron unha pequena industria, un pequeno obrador para comezar a transformar unha parte da súa produción de leite. No ano 2002, os meus pais pensaban que a saída para o seu sector e para o seu modo de vida era valorizar a súa produción. Lograr valor engadido e pechar un ciclo que lles permitira chegar directamente á sociedade de consumo para que ese valor revertira directamente neles, que eran os primeiros labón da cadea agroalimentaria. Eu regresei a casa cun un legado, cunha historia que quería seguir escribindo, porque me sentía parte dela, porque me sentía realmente unha pata máis dese proxecto de vida e ese proxecto profesional que era o dos meus pais. E máis alá de valorar o éxito, o fracaso desa decisión, o que naquel momento tocaba era pensar cal era o modelo que tiñamos de habitar as nosas aldeas e o modelo de traballo que tiñamos nas nosas aldeas. No momento no que eu empezo a recoller as impresións dos meus veciños, das miñas veciñas, de outras persoas do sector, no momento no que decido instalarme na aldea de forma definitiva, o punto de inflexión é o seguinte, é dicir, temos algo que cambiar. E non é cambiar o noso modelo de vida, sino cambiar o relato e cambiar a propia imaxe. Porque o que primeiro ten que cambiar é a imaxe, a fotografía. Porque percibimos moito antes unha imaxe que unha historia. De feito, os bebés perciben antes e recoñecen antes imaxes moitísimo antes do que empezan a falar, non? Por lo tanto, nas nosas aldeas temos ese problema. É dicir, que a nosa imaxe, polo motivo que fora, quedou obsoleta en algún momento.
convertiuse nun elemento en desuso, fora de catálogo, por decirlo de alguna maneira, non? Xa non éramos válidos para competir nun mundo en constante crecemento no que xiramos sempre en torno a un famoso PIB, que non sei quen decidiu poñer o PIB no centro do modelo de desenvolvemento, pero levounos a un problema de desenvolvemento en todas as áreas que están precisamente na marxe desa centralidade, non? Entón, había moitos retos por diante, e daí desembocan todas as actividades que fago na miña vida, porque o importante a partir daquele momento non era só coidar dunha granxa, producir leite, producir produtos de calidade, de proximidade, con todos os criterios de coherencia que lóxicamente van ligados ao propio proxecto. Tiña por diante moitos máis retos, é dicir, saber cal era a miña situación e o meu papel nese sector, o papel das mulleres, é dicir, cheguei... Aparte, bueno, teño moitas anécdotas porque, claro, cando regresei á granxa me instalei de forma definitiva e asumín o relevo da dirección da granxa porque pouco despois de instalarme novamente na Cernada morreu o meu pai e iso precipitou toda a parte de relevo xeracional. Encontreime que estaba, probablemente hai moita xente que aínda pense que as aldeas, que o rural, ese territorio rural é un mundo de homes, non? E a verdade é que o problema que temos é que é un mundo pensado por homes. É un mundo no que os relatos e as historias, sobre todo no noso sector, no sector agrogandeiro, tradicionalmente construíron as os homes. Porque as mulleres representamos o 50% da man de obra que está detrás da produción dos alimentos do mundo. O 50%. O que pasa que, habitualmente, o que non se ve, o que non se escoita, finalmente non existe. Por lo tanto, ese relato, a nosa historia, a nosa forma de facer, a nosa perspectiva, a nosa maneira de entender a produción de alimentos, o cuidado da terra, a nosa maneira de entender conceptos e situacións tan en actualidade como pode ser a crise climática, como pode ser o cambio climático, toda esa perspectiva, dende o punto de vista feminista, non existía porque non chegaba a aqueles lugares onde había que tomar decisións e onde se falaba de todas esas cuestións. Por lo tanto, atopeime que era unha muller que, cando asistía a reunións do sector, a cursos de formación, estaba rodeada de homes. E é curioso, e non sei, imagínome que teredes unha imaxe máis ou menos ainda que sexa un pouco distorsionada, un pouco da produción de leite, non? Que tradicionalmente as mulleres eran as que muxían as vacas. Eu de pequeniña, é dicir, por esa cultura e esa educación tan arraigada de pequena, eu era a que muxía as vacas e meu irmán era o que andaba no tractor. Eu aprendín a conducir un tractor con 23 anos. Porque non era unha tarefa a que a min, de alguna maneira, me desviaran cando era máis pequena, non? Senón que, todo o contrario, o meu traballo estaba dentro da granxa, non? E é curioso que nun sector no que as mulleres foron sempre as que muxiron, porque agora, lóxicamente, hai cambios importantes nesa estrutura de traballo, pero no momento no que eu chego ao sector de xeito profesional, a realidade era esa, eu iba a cursos de ordeño, estaba rodeada de homes. Porque as mulleres estaban na casa traballando. Cando asistía a unha reunión técnica de xestión estaba rodeada de homes, porque as mulleres estaban na casa traballando. É dicir, as mulleres construíron o modelo de producción que herdamos as mulleres e os homes deste tempo. E construíron ademais os pilares desa soberanía alimentaria. Por qué? Porque ca súa tradición, co seu coidado, miña nai sempre se definiu como labrega, coas súas técnicas de coidado e de traballo da terra, conseguiron crear un sistema de abastecemento de alimentos que funciona. Un sistema que representa as bases do modelo agrogandeiro actual, pero sempre o fixeron dende a sombra, e non por timidez, sino por tesón, por esforzo, por sacrificio, porque elas realmente sí que son os axentes de sacrificio das nosas aldeas, no eido do traballo e no eido dos coidados. Tiña, por lo tanto, ese reto, non? O reto de que maneira temos que traballar para que o papel e a figura das mulleres no noso sector realmente ocupe o espazo que lle corresponde, un espazo tamén na toma de decisións e na representatividade do sector. Pero que ademais tiña o reto de entender que vivía nun medio marxinado e abandonado. É curioso que nos últimos anos, aínda que agora afortunadamente se está traballando moito sobre iso e se está matizando un pouco os termos e as afirmacións, pero escoitamos habitualmente, e sobre todo nas cidades, o tema do rural baleirado, das aldeas baleiradas. É dicir, o problema que temos as aldeas, porque non é un problema da aldea espazo físico, é un problema das aldeas e das súas paisaxes. En esas paisaxes estamos as persoas, as mulleres e os homes. O problema que temos é un problema de abandono institucional. É un proceso silencioso, non é violento e, polo tanto, non é chamativo. Pero é un abandono dirixido.
De novo, seguramente por motivos económicos, non? E ese é o problema, que somos capaces de arriscar a tradición, a sabedoría, a base do noso sistema agroalimentario por unha cuestión puramente económica. Cos riscos que iso conleva a hora de garantir os servizos ecosistémicos e os servizos en materia de cohesión social que este tecido aporta e aportou sempre á sociedade, non? Niso tamén temos que traballar as aldeas. É dicir, de repente encontréme que non podía ser solo gandeira, porque se me quedaba solo na posición de gandeira probablemente duraría na miña aldea 2 anos, porque me daría conta de que non era rentable, de que o nivel de sacrificio e de esforzo non me compensaba e de que era totalmente incompatible coa vida. E é duro escoitalo, pero esa é a realidade. Soamente construindo un proxecto no que temos que asumir a responsabilidade de defender o territorio, de defender a nosa paisaxe, podemos falar dun modelo de existencia para non estar constantemente instalados na supervivencia. Porque eu non quero simplemente sobrevivir. Eu quero que o noso modelo de existencia sexa un modelo con garantías. Un modelo que, polo tanto, teña futuro, para poder ser un antepasado para a miña filla que, de alguna maneira, protexeu aquela tradición, aquela cultura que se modificou, que foi asumindo eses cambios moitas veces impostos, pero que conseguiu preservar a súa esencia e os elementos fundamentais para manterse no tempo. En esas estamos, loitando constantemente contra as agresións, loitando contra as ameazas e defendendo aquilo que máis queremos, porque vida e traballo son un único elemento nas nosas aldeas, non? E por iso tamén o constante activismo, un activismo que nace desa propia existencia. Por qué? Porque cando ameazan e agreden aquilo que máis queremos, aquilo que nos permite vivir, aquilo que nos permite traballar, porque isto é importante, non? E no concepto de vida nas aldeas temos que falar necesariamente de non só de fixar poboación, sino de fixar traballo. As nosas aldeas teñen que ser espazos nos que poidamos traballar, nos que poidamos ter un proxecto de traballo e vida para garantir a súa continuidade e para evitar que máis casas se sigan pechando e que máis aldeas se sigan pechando. Porque hai unha cuestión e unha realidade que vai moi ligada ás aldeas galegas, e é que na paisaxe desas aldeas temos o factor vexetación, o factor verde que lle chamo eu. Si nos acudimos a unha aldea, cos matices non, de tamaño, por exemplo, de Castela, nada ten que ver cas aldeas galegas, porque aquí temos o verde, e o verde come todo. É dicir, no momento no que unha casa se pecha nunha aldea, as probabilidades de que esa casa poida volver a encherse de vida humana, porque estará sempre chea de vida, por suposto, a vegetación fará o seu traballo, o monte fará o seu traballo, a fauna silvestre fará o seu traballo, pero se queremos que realmente volva a existir a vida humana entre esas 4 paredes, cada día que pasa supón un impedimento de anos. É dicir, a pérdida que estamos a sufrir a nivel social coa componente de perda de servizos ecosistémicos nas nosas aldeas ten un ritmo aceleradísimo, que non deixa de medrar, que non deixa de acelerarse ante ese abandono institucional permanente e casi que premeditado. Porque se seguimos planteándonos constantemente a pregunta ou formulando a pregunta do xeito de que temos que facer para que o rural teña futuro, estaremos constantemente afastándonos máis e máis e máis da realidade e das necesidades que temos que abordar para realmente cambiar o relato, cambiar a imaxe e manter e conservar a nosa paisaxe, non? Máis alá de activismo, máis alá de todo o que ten que ver coa defensa desta paisaxe, o que fago é coidar vacas, sigo muxindo vacas 10 anos despois, logramos, ademais, darlle ese enfoque non que eu herdei, que recollín no legado de meus pais e que para min era unha condición necesaria para quedar aquí e era conseguir pechar ese ciclo. Eu sempre concebín a gandeiría como un ciclo pechado dende a terra ata a consumidora e iso lográmoslo a través dun proxecto cooperativo que se chama As Vacas da Ulloa, de novo as redes, e a importancia das redes especialmente nos nosos territorios para conseguir sacar adiante proxectos, non? É un proxecto de 2 familias, Granxa Cernada e Granxa Maruxa, no veciño concello de Monterroso, e entre as dúas conseguimos recoller o testigo dos meus pais e continuar a envasar e a transformar unha parte desa produción de leite para chegar de xeito directo ás casas de moitas familias cos nosos produtos, non? Sen máis é a nosa marca, que é unha declaración de intencións, é leite, e ao final temos que reivindicar o sinxelo e a tradición, porque o innovador é volver atrás e nunca vai a estar tan
tan en auxe esta cuestión, e temos que volver atrás non como retroceso, porque o problema é que se concebimos a mirada atrás como un retroceso nunca conseguiremos frear e botar os ollos ao pasado, non? E recollo tamén un poquinho a última parte de Alfredo, necesitamos ter en conta ese pasado, porque ese pasado construiu o noso futuro, e polo tanto se prescindimos del é imposible construir un futuro, non? E temos moito que construir. Temos moito que construir porque eu non quero perder esa capacidade de emocionarme co que fago, non quero perder a capacidade, a necesidade e as ganas de defender o que fago e o lugar onde o fago, porque quero ter a forza e a enerxía suficientes para transmitir isto a miña filla. É dicir, a perspectiva a un ano atrás en relación a que agora teño moi distinta, non? E que agora teño alguén en que pensar e un legado que xerar, non? E ese legado non é unha cuestión económica, é unha cuestión de territorio e é unha cuestión de paisaxe. Por lo tanto, bueno, moitísimas grazas. Hola. Non sei se podedes igual apagar un poquinho a luz para que se vexan as... porque teño así unhas imaxes que igual se temos moita luz non se van ver. Bueno, pareceme interesantísimo todo o que comentou Ana. Eu creo que a gandaría extensiva é fundamental para cuidar o territorio. Eu coñezo algunhas iniciativas, afortunadamente hai varias iniciativas que están impulsando a gandaría extensiva. Eu coñezo algunhas nos Ancares, por exemplo, que están contribuindo moitísimo a fixar poboación a través de proxectos cooperativos. Fixar poboación e a coidar o terreo. Está clarísimo que onde hai vacas non hai eucaliptos. Eu vexo perfectamente na Mariña, os poucos terreos que ainda non están cobertos por plantacións de eucaliptos son os terreos onde pacen as vacas, non? En Foz, por exemplo, onde a miña familia. Eu este título que lle puxen, son malísimo poñendo títulos, así que, por favor, te de piedade. Isto de desafíos a xestión nun territorio híbrido, claro, eu quería centrarme moito nesta realidade territorial que é moi característica da Galiza contemporánea, que son eses espazos que non son nin netamente ou canónicamente urbanos, nin tampouco netamente ou canónicamente rurais, sino que é unha realidade mixta, confusa, mestiza, híbrida, que supón un enorme desafío urbanístico e de ordenación territorial, non? Esta imaxe que teño é de Foz, poucos metros onde naceu meu pai, e como vedes coexisten sen armonía cabozos da tipoloxía mindoniense, que a min a que máis me gusta, cos picos no lousado, casas de labranza, é un edificio construído na burbulla inmobiliaria probablemente para veraneantes, sobre todo, non? Despois falarei un poquinho do turismo, sobre todo o modelo de turismo estival e de como arrasou boa parte do litoral galego durante moi poucos anos. Eu quería poñer aquí, dar unhas cifras que eu creo que ilustran dunha forma, digamos, cuantitativa o que se ven falando en termos máis cualitativos. Vou achegar un pouco o micrófono, que estou así nunha posición un pouco rara. Este é un mapa do IGE, do Instituto Galego de Estatística, que mostra a poboación total por cuadrícula de 1 km cuadrado en 2022 e vese perfectamente como o país bascula cada vez máis cara ao oeste. Isto é unha cuestión que todo o mundo sabe, pero a min gustame moito os mapas e por eso quería poñelo, non? O 37%, un poquinho menos, o 36,6% dos galegos estamos concentrados no 3,3% da superficie do país, que é a que ocupan os 7 concellos máis poboados: Vigo, A Coruña, Ourense, Lugo, Santiago de Compostela, Pontevedra e Ferrol, 5 deles na metade occidental e 5 deles concretamente ao longo do eixo da AP9, dende Ferrol ata Vigo. É claro que hai un desequilibrio evidente e cada vez maior entre a metade occidental e sobre todo entre o eixo da AP9, moito máis poboado, moito máis dinámico, e a metade oriental cada vez máis despoboada e moitísimo menos dinámica, non? Este gráfico que podedes ver na página web do IGE pareceme moi ilustrativo, non, deste fenómeno. Entre 1981 e 2021, o sea, en 40 anos, perderon habitantes 8 de cada 10 municipios galegos. O sea, 8 de cada 10 municipios galegos perderon habitantes nese período, e 3 de cada 10 perderon máis da metade da súa poboación. O sea, que en 40 anos
3 de cada 10 concellos galegos perderon máis da metade da súa poboación. Só gañaron poboación nese período 68 concellos de 313, non? E deses 68 concellos que gañaron poboación nese período de 40 anos, só 14 están na metade oriental. O sea que iso tamén ilustra moi ben este desequilibrio do que falo, non? Dende 1997 Galiza está oficialmente dividida en 53 comarcas, que eu non comparto porque, por exemplo, a Mariña oficialmente son 3 comarcas, non? A Mariña Oriental, Central e Occidental, e iso é absurdo porque a Mariña funciona como unha única comarca, non? Pero esas 53 comarcas oficiais en que un decreto do 97 de Manuel Fraga dividiu Galiza, 41 teñen hoxe menos habitantes que hai 40 anos, non? E 11 delas teñen menos da metade do que contaban daquela. É dicir, que 11 das 53 comarcas galegas teñen hoxe menos da metade da poboación que tiñan en 1981. Das 12 comarcas que gañaron poboación, só 3 están na metade oriental, que son Lugo, Ourense, obviamente, e a Mariña Central. Estas cifras eu creo que son bastante, eu creo que como para preocuparse, non? Hai comarcas que perderon, por exemplo, a Terra de Caldelas é a comarca que máis poboación perdeu o 71,7% da súa poboación neses 40 anos, non? Seguida pola Baixa Limia, a Terra de Tribes e a Fonsagrada. Da Fonsagrada quería dar tamén un dato que me parece moi representativo. A Fonsagrada é o concello máis grande do país, é un municipio enorme. En 1910 a Fonsagrada tiña 19.219 habitantes e hoxe ten menos de 3.200. En 1910 Ourense tiña 16.285 habitantes e hoxe ten máis de 100.000. Claro, eu creo que esta comparación, non, entre o que era a Fonsagrada e o que era Ourense en 1910 e o que son hoxe a Fonsagrada ou Ourense é moi ilustrativo dese cambio histórico, non, da distribución da poboación. É certo que a Fonsagrada é un municipio moi grande e Ourense é un municipio pequeno igual que a Coruña, por exemplo. Pero isto dá a idea de que antes era, claro, como a poboación estaba distribuída, os concellos grandes tiñan moita poboación e os concellos pequenos tiñan menos. O caso da Fonsagrada creo que é moi ilustrativo. Se baixamos un pouco máis e imos a escala da parroquia, non? Que a unidade territorial básica galega foi durante séculos, xa dende o Reino Suevo, non? Se baixamos a escala da parroquia, en 2001 había 46 parroquias con menos de 20 habitantes. En 2021, 20 anos despois, había 136 parroquias con menos de 20 habitantes. Das 30.377 entidades singulares de poboación que hai aquí, que non son poucas, 1.873 están completamente deshabitadas, 0 habitantes en 2021. 1.090 só estaban habitadas por unha única persoa e 1.250 tiñan só 2 veciños. Eso significa que en poucos anos probablemente máis de 4.000 entidades singulares de poboación, das 30.377 que hai en Galiza, estarán deshabitadas, non? E estas cifras proceden dos padróns municipais, e tendo en conta que hai moita xente que vive nas cidades ou nas vilas, pero que está censada aínda, que está empadroada aínda nas súas aldeas de orixe, é probable que a realidade seña moito peor do que mostran estes datos estatísticos, non? Dende mediados do século pasado, isto falaba tamén Alfredo, que falou un pouco da evolución e daquel, ti empezache moito antes, non? Vou empezar nos anos 50, nos anos 70, nos anos 60, dende mediados do século XX, a desintegración, o colapso da economía preindustrial agraria e mariñeira galega desfigurou completamente o hábitat tradicional, o hábitat histórico deste país. En poucas décadas produciuse aquí unha transformación histórica que noutros lugares de Europa se prolongou durante máis de 100 anos e que aquí se concentrou en poucas décadas, non? Que a substitución dunha poboación, dunha sociedade eminentemente rural que vivía maioritariamente da terra, do gando ou do mar, por outra moi diferente, maioritariamente urbana, empregada tamén de forma maioritaria no sector terciario e ademais integrada xa no capitalismo global, inda que seña cunha posición periférica e relativamente dependente, non?
De feito, foi tan rápido esta circunstancia que todos coñeceremos moitos galegos que naceron nun mundo preindustrial e hoxe manexan smartphones, robots aspiradores feitos en China, non? O sea que foi unha transformación histórica, pero concentrada en moi poucas décadas. E isto que, lóxicamente, tivo un efecto moi positivo nas condicións xerais de acceso a bens materiais, en cuestións moi básicas para o benestar, como a educación e a saúde, por tanto, temos que tamén reivindicar en parte esa transformación, pero convulsionou o noso territorio e provocou transformacións absolutamente irreversibles nas paisaxes urbanas e rurais que non son estáticas, nunca o foron. Falabas, por exemplo, do que aconteceu no século XVII e XVIII, a introducción do millo e de outros cultivos americanos no século XVII e XVIII transformou completamente tamén daquela a paisaxe. De feito, a paisaxe que nos consideramos agora tradicional efectivamente ven desa época. E, por exemplo, o barroco, o estilo barroco, non? É froito deso a riqueza que implicou a introdución de certos cultivos do millo e de outros cultivos, a riqueza que iso implicou na sociedade galega, foi o que favoreceu a construción, a arquitectura barroca desa época, non? Plasmouse nesa riqueza arquitectónica. As paisaxes non son estáticas, son dinámicas, porque son construcións históricas e sociais, e sobre todo aquí en Galiza, que é un territorio moi antropizado e moi humanizado, como mostra a abundante microtoponimia. Sei que Marilar ten traballado moito eso, pero en todo caso o noso territorio, a transformación que experimentou foi bastante desordenada, non? Si vemos, non sei se coñecedes, seguro que coñecedes o voo americano de 1956-1957, non? Entre o 56 e o 57, o exército dos Estados Unidos realizou unha serie de ortofotos no noso territorio, e hai un visor do Instituto Geográfico Nacional que vos recomendo moito ver, non sei se vedes ben aí na pantalla máis ou menos, pero podese poñer en formato de comparación e permite ver con total claridade a transformación brutal a que se someteu o territorio nas últimas décadas, non? Esta é a Ría do Burgo, non? Toda a conurbación que se foi formando en torno hacia a Coruña e sobre todo tamén no municipio veciño de Oleiros, nunha zona que era antes exclusivamente de explotación agraria, non? Isto é Santiago de Compostela, non se percibe moi ben, pero no 56, cando se fixo o voo americano, estaba únicamente a cidade histórica, un incipiente ensanche e pouco máis, non? E agora medrou moitísimo e ademais apareceu como satélite, non? Desta zona de aquí, que é a zona ao nordeste, o polígono do Tambre, Costa Bella, a Sionlla, etcétera, que non é realmente un polígono industrial porque ten usos maioritariamente terciarios e comerciais, cousa que tamén repercute na desaparición do comercio na cidade histórica, pero eso daría para outra charla diferente, non? Isto é Lugo, que tamén medrou moito dende o 56 e que tamén apareceron, bueno, pues eses artefactos periféricos que son os parques empresariais, non? Neste caso o do CEAO. Ourense tamén o mesmo, un crecemento exponencial, e ademais aparece o sudeste xa noutro municipio, neste caso o Parque Industrial de San Cibrao das Viñas. Vigo, lóxicamente, un crecemento tamén explosivo, probablemente o maior de todas as que vimos, e tamén aquí percíbense moi ben na liña de costa todos os recheos que se fixeron non únicamente nas grandes cidades, tamén en Vilagarcía, por exemplo, que veremos despois, todos os recheos que se fixeron na ría gañándolle terreo ao mar. Isto é Carballo, porque tamén fora do ámbito máis urbano ou metropolitano tamén se produciron crecementos moi importantes. Carballo era un pequeno punto de unha feira, un mercado importante, e agora, bueno, convirteuse nunha vila de creo que ten sobre 30.000 habitantes, non? Unha cabeceira de comarca potente, non? Na escala galega. Isto é a Coruña e Arteixo, apareceu o Porto Exterior, Punta Langosteira, non? Toda tamén a aglomeración de usos industriais ao suroeste da cidade, Vilagarcía de Arousa tamén cos recheos, con toda a zona portuaria, o polígono industrial do Porriño, aquí aparece Lourizán, agora daquela era a ría, ¿no? E agora pues, está ocupado, como todo o mundo sabe, por Ence.
San Cibrao, está Alcoa, antiga Alumina Aluminio, tamén absolutamente antropizado. Este é o encoro de Castrelo do Miño, que como vedes, bueno, alterou totalmente a zona na que se implantou naquel momento. Este, bueno, non sei se verá moi ben aí na ortofoto, pero é o Milladoiro. O Milladoiro é unha destas bueno, urbanizacións periféricas que o Milladoiro é un dos resultados de que o planeamento urbanístico se faiga a escala municipal e non a escala comarcal ou metropolitana. O planeamento urbanístico debería ser a escala metropolitana ou a escala comarcal, e non a escala municipal, porque se é a escala municipal aparecen fora dos límites administrativos urbanizacións como apareceu nese momento Milladoiro, justamente aproveitando que aí había outro tipo de planeamento, non? E aquí tamén se ven perfectamente todas as grandes infraestructuras viarias que apareceron dende ese momento, non? Isto é Barreiros. Barreiros é un pequeno municipio da Mariña entre Foz e Ribadeo. Como podedes ver na esquerda, en 1956 non había absolutamente ninguna construcción no litoral. Había unhos núcleos que son San Cosme, San Miguel de Reinante, etc. Todos eles no interior. E agora, bueno, aparece todo isto que se ve, coñecido ademais todo o que aconteceu co urbanismo en Barreiros, que é resultado maioritariamente da burbulla inmobiliaria que estoupou en 2008 coas consecuencias que todos coñecemos. A crise de 2008 puxou o foco, inda que foi dunha forma moi efémera, non? Nas eivas e nos riscos asociados á dependencia que o noso modelo de crecimento ten da construción. Igual que despois, a pandemia puxo o foco, tamén lamentablemente dunha forma moi efémera, sobre as eivas e os riscos da dependencia do turismo, non? Ninguna desas dúas crises produciu ningunha mudanza que non fose exclusivamente conxuntural nas bases da nosa economía. Ningunha se aproveitou para impulsar a necesaria diversificación, nin para abordar cambios estruturais que nos afastasen desa dependencia dun tándem turístico e inmobiliario que herdamos da ditadura. Porque ese binomio turismo e inmobiliario, turismo-construcción, na que se basea a economía galega e a economía española a día de hoxe, procede da ditadura, procede do desarrollismo, procede do Plan de Estabilización de 1959, non? O Plan de Estabilización de 1959 foi justamente o que impulsou ese desarrollismo. Despois, eso na democracia mutou na modernización, non? Coa incorporación á Comunidade Económica Europea, e a gran transformación territorial do noso país é un resultado primeiro do desarrollismo e despois da modernización, non? Todo iso en ausencia, ademais, dunha política de ordenación do territorio que contivese todas esas transformacións que estaban acontecendo no plano social e no plano económico. Eu teño aquí unhas imaxes, porque, claro, eu quería falar do tema dos territorios híbridos, porque precisamente unha das herdanzas desa desarticulación tan rápida, tan brusca da orde socioeconómica secular galega é un territorio que creo que todos estaremos de acordo en que está desordenado, fragmentado, moi degradado e desequilibrado, non? Proliferaron nas últimas décadas edificios illados, desproporcionados, absolutamente descontextualizados, non? Moitas veces sobre terreos de gran productividade agrícola, non? E aí enlazo co que dicía Ana da soberanía alimentaria. Estamos artificializando terreos moi fértiles, moi aptos, moi adecuados para a produción agrícola, que estamos convertindo en soares edificables por unha cuestión, como dicía antes, de que o lucro é o que rexe absolutamente todos os nosos destinos. En moitos lugares do país, e traio esta foto, por exemplo, de Muxía, coexisten de forma non armónica edificios de tipoloxía urbana, como este edificio que vedes aquí, coa medianeira verde, ¿no? Edificios de varios andares, con medianeiras á vista, con terreos sin edificar, a veces aínda con uso agrícola, e vivendas unifamiliares illadas con horta, ¿no? Por exemplo, este é o mesmo edificio que víamos antes en Foz, o da Portada, este edificio amarelo que se construiu porque o planeamento así o prevé. O sea, aquí non estamos falando dunha ausencia de planeamento, o sea, isto é peor. Aquí estamos falando de que o planeamento prevé isto, non?
ao lado dunha casa que está absolutamente abandonada, cun cabozo que tamén está absolutamente abandonado, e cunhos terreos que eu ainda lembro hai poucos anos con vacas aí pacendo, non? Estes territorios híbridos que agora podemos ver en calquera vila galega, incluso moitas cidades, se falaba antes Marilar de Vigo, son moi difíciles de xestionar dende un punto de vista urbanístico, non? Isto é a poucos metros ali, tamén en Foz, onde coexisten tamén, non? Coexisten vacas pacendo, neste caso son moi pequenas explotacións, non? Familiares, casas dos anos 50, 40, 50, e, bueno, neste caso desta gran implantación do Gadis, que se abriu hai uns anos, cun impacto urbanístico moi importante, e que é un territorio que, claro, que sería difícil de describir, non? Isto é urbano ou isto é rural? Eu non sabería definir, non? Malpica de Bergantiños, por exemplo, é un exemplo, eu acórdome unha vez hai pouco en Twitter, Turismo de Galicia poñía unha foto de Malpica e poñía, non sei que, arquitectura mariñeira. E claro, dicía, bueno, a arquitectura na beira do mar non é sinónimo de arquitectura mariñeira, non? O sea, pode haber arquitectura á beira do mar que non seña arquitectura mariñeira. Isto non é arquitectura mariñeira, non? Isto é froito dese caos urbanístico das últimas décadas, en ausencia de absolutamente ningún tipo de ordenación, non? Pero Malpica é un sitio moi interesante, a mí me parece un sitio moi interesante. Isto é Teis, en Vigo. Isto, claro, isto é urbano, todo o mundo entendería que isto é urbano, que isto é unha área metropolitana, a maior área metropolitana galega, non? Unha zona con moito dinamismo social e económico, pero ten rasgos moi propios dun ámbito rural, non? Entón, claro, mirando aquí as definicións, claro, está rural, non? Relativo ou pertencente ao campo e á súa vida e manifestacións por oposición á cidade, está claro, non? Urbano, que pertence á cidade, propio dela. Hai unha amplísima realidade territorial galega que non encaixa en ninguna desas categorías, que non encaixa na realidade rural e que non encaixa na realidade urbana, e que ten moi difícil encaixe a nivel urbanístico, tendo en conta que o planeamento distingue 4 clases do solo: urbano, rústico, urbanizable e núcleo rural. E núcleo rural é unha especificidade propia do planeamento galego. O planeamento galego ten 4 clases de solo, cando habitual é ter 3, porque temos o núcleo rural propio da nosa forma de habitar o territorio, non? Si vemos isto, todo o mundo entende que isto son 2 aldeas, non? Isto son Campelo en Rianxo, que ademais aquí é Castelo Bustelo en Dodro. Isto é dende o miradoiro da muralla. Son 2 aldeas dunha zona montañosa costeira, que é o Barbanza, pero todo o mundo identificaría isto como 2 aldeas. Si vemos isto en Louro, en Muros, xa é máis confuso, non? Isto é unha aldea, non é unha vila, realmente, non, pero non chamaría vila, pero non é unha aldea, é un asentamento, pero de que tipo? É rural ou é urbano? Porque hai tipoloxías urbanas, hai edificios de varios andares, entre medianeiras. Isto, por exemplo, isto é aquí na Coruña. Aquí hai tipoloxías claramente urbanas, pero hai terreos cultivados. É moi híbrido, non? Isto, todo o mundo sí que entenderíamos que é unha aldea. Isto é netamente rural. Isto é unha aldea en Castro Verde, a aldea dunha amiga miña. Caión, na Laracha. Que diría de ser un asentamento urbano? Non sei. É confuso. San Martiño de Mondoñedo, en Foz, é claramente un núcleo rural, perfectamente delimitado, perfectamente definido. Lugo, claramente, un entorno urbano. Pero isto é Sárdoma, en Vigo. Tamén é unha área metropolitana. Todo o mundo entende que é un contexto urbano, pero ten tipoloxías, hai incluso algún hórreo que quedou por ali, ten tipoloxías propias do territorio rural, non? Isto é unha aldea en Navia de Suarna, neste caso tamén é, digamos, un asentamento canónico, non? Isto un pouco por contrapoñer os asentamentos canónicos, non? O que todo o mundo entende como rural ou urbano, con outras cuestións que son moitísimo máis confusas. Isto é Leira, en Carballo, tamén, claramente, bueno, aquí aparece xa algunha edificación que non se integra moi ben. Isto é unha cuestión moi importante, que falase moito
o termo do feísmo, por exemplo, falouse moitísimo nos últimos anos de feísmo, non? O feísmo é un concepto que creo que é moi limitativo, non? Porque reduce unha problemática que é moi complexa a unha cuestión meramente estética, non? Eu creo que o problema non son realmente os materiais ou o feito de reciclar certos elementos. O problema son os volumes, son as volumetrías, non? O problema é construir en núcleos tradicionais edificios de altura excesiva ou edificios con cuberta plana en sitios onde ningún outro edificio ten cuberta plana, non? Aparte das humidades que eso despois fai, produce se non está ben executado. Pero o que nós tiñamos que cuidar moitísimo é as volumetrías dos edificios de nova construción que se fan en núcleos tradicionais. E non tanto os materiais, sino as volumetrías. Nunca se pon o foco nas volumetrías ni nas alturas. Isto é Santiago de Compostela. Tamén unha realidade metropolitana, capital do país, pero aquí á beira do Sar hai sempre unhas vacas pacendo, hai unha serie de casas unifamiliares illadas e hai terreos cultivados. Isto está moi pertiño da estación intermodal, unha estación intermodal top. Isto é dende a Torre do Santrade de Pontedeume, tamén isto é Pontedeume, pero tamén mostra toda unha realidade en torno á vila que é bastante híbrida, non? Unha constelación de asentamentos que poderíamos definir como aldeas, pero hai outros asentamentos que non, que son de tipoloxía urbana. Isto tamén é Santiago de Compostela, tamén aquí moi híbrido. Angueira de Castro en Rois, xa claramente unha aldea. Despois outra vez volvemos a Vigo, non? Vigo creo que é o exemplo máis interesante de todo isto que estou falando da natureza do territorio híbrido, non? En Vigo xuntanse estes edificios dos anos 60 que poderíamos atopar en calquera cidade europea, con toda unha gran extensión de vivendas unifamiliares nunha zona que é absolutamente urbana en canto a forma de vida, pero que ten un carácter moi rural en canto ás tipoloxías. Isto é Santiago de Compostela, detrás do Romero do Nallo, tamén, Mazaricos, etc. Ben, despois quería falar un pouco do planeamento, volvendo ao tema do planeamento, non? Como o planeamento aborda esta realidade. Este é o plan xeral de Allariz, que é de 2003. Trouxen algúns exemplos de plan xerais que non son moi antigos, non están adaptados á Lei do Solo de 2016, pero este o de Allariz é de 2003 e vese perfectamente estas zonas que están sombreadas en negro ou en gris é o solo de núcleo rural. É dicir, como dicía antes, no planeamento urbanístico en Galiza, de acordo coa Lei do Solo, hai 4 clases de solo. Solo urbano, solo urbanizable, solo rústico e solo de núcleo rural. E dentro do núcleo rural hai 2 categorías, o tradicional e o común, que normalmente é a zona, digamos, de expansión en torno a él. Neste mapa de Allariz, do peixón de Allariz, vese perfectamente os núcleos rurais tradicionais, en gris máis escuro, e o núcleo rural común en gris máis claro. E o resto todo é rústico con algún tipo de protección. Rústico de protección agropecuaria, rústico de protección forestal, rústico de protección de infraestructuras, etc. Este é o de Carballo, o peixón de Carballo. Isto que está en azul, toda esa zona que está en azul é o rústico de protección de augas. Aquí en Galiza, o rústico de protección de augas, como temos unha rede hidrográfica moi extensa, moi complexa, hai moita afección de augas. De feito, é moi habitual que Augas de Galicia teña que informar un proxecto, non, de edificación. Entón, aquí vemos todo o rústico de protección de augas, que afortunadamente todo eso, esa protección de augas foise perfeccionando co tempo, non? E despois vemos en rosa os distintos núcleos rurais. E despois, polo medio, tamén distintos tipos de clasificación de rústico. Este é o de Mondoñedo, e tamén vemos aquí, non? As manchas azuis, brancas, que son distintos tipos de rústico, e despois o núcleo rural perfectamente delimitado, non? Arriba á dereita, eses pequenos núcleos rurais, porque, bueno, é unha zona de aldeas perfectamente delimitadas. Este é o da Fonsagrada, que é moi recente, que é de 2019, tamén as manchas laranxas son os núcleos rurais perfectamente delimitados e, digamos, protegidos, porque non só o núcleo rural permítense... Sí, xa acabo, non só o núcleo rural permítense certo tipo de actuacións que non se permiten, e outras non se permiten, entón hai un certo tipo de protección, pero despois están estes 2 exemplos, non? Isto é Moaña. Claro, Moaña xa é unha realidade moi híbrida e moitísimo máis complexa de ordenar, non? En Moaña temos todo isto que se ve en amarelo é solo urbano,
todo isto que se ve en marelo máis claro é un solo tamén urbano, pero digamos periférico, e despois hai, bueno, unhas manchas vermellas de núcleo rural. É moi complicado a través do urbanismo ordenar un territorio digamos, dunha urbanización tan difusa como a que hai, por exemplo, no Morrazo, non? O que hai todo nas Rías Baixas. Este é outro exemplo de Bueu, en Beluso, concretamente, non? O que está en laranxa tamén é o solo urbano, o que está aquí hai un laranxa clariño que é un urbanizable, e despois todo o resto é un gran bueno, todo núcleo rural, non? Ben, este é o plan especial. Non teño tempo, entón non o vou contar moito, pero este é o Plan Especial da Cidade Histórica de Santiago. O Plan Especial da Cidade Histórica de Santiago regula tanto o antigo recinto Intramuros, que é unha zona bueno, de caserío medieval, digamos, como isto que se ve aquí arriba á esquerda é unha zona, é unha aldea, é un rueiro. É un rueiro que está en morado, é un rueiro. Entón, o Plan Especial da Cidade Histórica de Santiago abrangue dende a Praza do Obradoiro ata algunhas aldeas que perviviron moi pertiño dela, e creo que é unha realidade moi interesante, moi complexa, pero moi interesante. Que é o que eu creo que hai que facer con estes territorios? Sobre todo, conter o crecimento urbano, conter a edificación, conter a artificialización de solo, colmatar os espazos que quedan entre medio, é dicir, completar os intersticios, non? Edificar nos lugares que están sin edificar, entre outras cousas, non? Pero non artificializar máis solo, e sobre todo non artificializar solo que ten uso de produción alimentaria, porque que é fértil, non? E de feito, xa para rematar, hai un dato que é moi importante que non se divulga moito, que é que a Unión Europea estableceu para o ano 2050 un obxectivo de consumo cero de solo. É dicir, que a Unión Europea ten a previsión, ten o obxectivo de que en 2050 non se consuma máis solo. É dicir, que rehabilitemos o que xa temos ou que edifiquemos sobre terreos que xa son artificiais, que xa están urbanizados, pero non seguir expandindo as cidades sobre terreos naturais, que é o que vimos facendo ata agora e o que lamentablemente se sigue facendo. Gracias. Ben, non sei se queredes facer algunha pregunta. O que nos contou Ana foi enormemente emocionante. O que nos contou Iago fai incluso persoas como a min optimistas poñerse os pelos de punta, pero hai camiño. Non sei se alguén quere comentar algo. Sí. Bueno, primeiro, anoraboa a Ana polo relato, pareceume bestial, e creo que, bueno, debería de facerse unha divulgación desa situación real nos colexios do rural, sobre todo, supoño, para que, bueno, pues, nos nenos que hoxe están empezando a primaria ou xa empezando a secundaria, pois medre ese sentimento, non? Porque creo que teñen case todo en contra, e exemplos como a ti pois poden pois de cada 10, se 3 cambian, pois sería importante. E despois, a Iago, bueno, eu son de Sada, que, bueno, pois, non sei se é como Malpica, pero case, foi unha auténtica loucura nos anos 80, 90, 2000, basicamente a idea que tiña o Concello, obviamente, pero tamén pola idea que tiñan os propios sadenses, do que podía ser ou deixar de ser o seu pobo, non? E cando chega xente nova e di, que bonito é Sada, claro, os que somos de Sada tal, calamos, porque se te pos mirando ao mar, pois é bonito. Se te pos mirando ao pobo, miña nai, que é a pequena dunha familia de 10 irmáns de pesca, de cerco e tal, sempre que sae de Sada e volve e entra ahora se entra menos, pero bueno,
nos de Sada soemos entrar, cando volvemos de Madrid ou tal, entra por Corbeiroa, por Gandarío e Bergondo. Desde aí, cando a primeira impacto que ten outra vez, ainda que faga 7 días que se foi, é tristeza, porque cando entra, pois ese non é o meu pobo, non? Pero ti que agora sígote moito en Twitter e, bueno, de sempre un pouco a tal, pero que agora estás no Concello de Santiago, existe unha idea de urbanismo galego para todo o territorio agora mesmo, porque, claro, cando vemos sitios illados, non? Que sí que se fixeron as cousas ben, ou se están facendo, pero, por exemplo, Oleiros, que era sempre... Ahora ves cousas en Oleiros que son terribles. O sea, eu invito-vos a quen vaya pola carreteira, pola estrada tradicional de ir de Coruña a Sada polo Oleiros Centro, cando chegas arriba, un pouco antes do Mercadona, que estaba en Baola aí, que está aí, que vexades unha casa que se está facendo xusto á beira da estrada, no medio de outras dúas, e que tapa directamente outra que está detrás, e que ese era un terreo ata hai pouco había aí campo. O sea, entón hai unha idea, ou seguimos destruindo baixo amparo da Xunta de Galicia casi todo? Bueno, a ver, por un lado, nunca houbo tantos instrumentos dirixidos a protexer o territorio como os que temos agora, instrumentos legais, quero dicir, non? Temos directrices de ordenación do territorio, plan de ordenación do litoral, plan básico autonómico, directrices de paisaxe, estrategias varias. Todo iso son instrumentos, digamos, normativos que hai, non? Normativos ou estratégicos. Cal é o problema? Que, primeiro, que hai moitos municipios, dos 313 que hai moitos municipios que non teñen planeamento, que non teñen plan xeral. E os que teñen, na súa inmensa maioría, incluído de Santiago, que é de 2008, é moi expansivo. Son plans xerais feitos cunhas previsións de crecemento demográfico absolutamente delirantes, non? Entón, ese planeamento urbanístico, no seu momento aprobado, prevé unha serie de ámbitos urbanizables que en moitísimos casos non son necesarios en absoluto dada a realidade demográfica, pero que se alguén o quere desenvolver, pode desenvolverlo, porque o plan ten esa previsión, non? Entón, que teríamos que facer? Modificar os plans, modificar os municipios que non teñen, facer plans xerais ou facer plans básicos, que é unha figura que se creou hai pouco, para simplificar un pouco, non? Facer planeamento, redactar planeamento, e os que temos planeamento, revisar o planeamento, aprobar novos instrumentos de planeamento adaptados a ese objetivo de consumo cero do solo para 2050. Que pasa? Que facer un plan xeral é un proceso complicado. E revisar un plan xeral é un proceso complicado, técnicamente e, sobre todo, políticamente. Tens que ter unha maioría, un proceso que non é fácil, non? Entón, hai moitos municipios que gobernan con maioría absoluta que non teñen plan xeral. Non digamos os municipios onde se goberna sin maioría absoluta, non? Entón, o problema está no planeamento e a solución, eu estou absolutamente convencido, tamén é certo que eu son arquitecto urbanista, entón tamén un pouco como que creo no meu, non? Pero eu creo que a solución podería vir a través do planeamento, de instrumentos de planeamento que realmente se axusten á realidade demográfica e que prevean a construción necesaria para atender as necesidades habitacionais da xente que realmente queira vivir ali. Pero eu coñezo casos, que non vou mencionar, de concellos galegos que veñen perdendo a poboación e que teñen unha cantidad de terreo urbanizable no seu planeamento que é absolutamente surrealista, non? E despois tamén é certo que pode ser un pouco difícil encaixar a realidade híbrida galega en catro clases de solo, porque hai cousas que efectivamente, como vimos, nin é núcleo rural, nin é urbano, nin ten que ser urbanizable, e pode ser rústico, pero é certo que o rústico cada vez ten menos protección, porque a lei do solo prevé unha cantidade de usos posibles en solo rústico, que por moito que lle poñan de protección de forestal, significa que ten que ter informe sectorial correspondente, pero non significa que non se poida facer aí moita cousa. Entón, eu creo que o que temos é iso, ir a
a consumo cero de solo, ir a conter a expansión urbana, fomentar a rehabilitación, a recuperación do que xa existe, porque temos un número importante. Mira, por exemplo, en Santiago de Compostela temos 56.000 vivendas, de acordo co INE, e temos unha poboación real estimada de 115.000, o sea que tocamos a 2 persoas por vivenda, non está mal. Si conseguísemos un uso eficiente do parque residencial que xa existe en Santiago, falo de eso porque é o que máis coñezo, pero en Galiza en xeral, pois igual non facía falta expandir moito máis a pegada urbana, non? Ben, pois creo que conta agradecer a Ana e a Iago e pensar un pouco en esperanza, porque como dixo Ana, esa frase tan bonita, que quere ser unha antepasada para a súa filla para ese tipo de proxectos, e agora imos oír a música.
Ben, pois para o streaming, pois moitas grazas a todas as persoas por asistir. Si o queredes volver a ver porque esquecestes algo, sabedes que estará colgado axiña na web da Academia. Grazas.